O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da anterior. Traemos a do día 2 de setembro de 2024, a do 24 de setembro non puido ser redactada por falta de tempo material. Entonces, bueno, se hai algo que alegar, hasta... votámosla, ¿no? Bueno, pois entonces, xa que non hai nada que alegar, votamos a validade no punto número 1. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, o segundo punto da orde do día é na sesión e o dictamen que se aprobou na Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para os Asuntos Relativos á Economía e Facenda o martes 24 de setembro de 2024 relativo á solicitude de subvención nominativa de carácter excepcional á Deputación Provincial da Coruña para facer fronte ao gasto derivado da obra de mellora da pavimentación e seguridade vial na rúa Alfredo Álvarez González e outros Melide. O 7 de maio de 2021, o Concello de Melide solicitou da Diputación Provincial da Coruña unha subvención nominativa por importe de 240.000 euros para facer fronte ao gasto derivado da obra de reforma e ampliación da piscina municipal do Concello de Melide. O 7 de marzo de 2022, o Concello enviou á Diputación Provincial unha nova solicitude de subvención nominativa por importe de 240.000 euros para facer fronte ao gasto derivado da obra de reforma e ampliación da piscina municipal do Concello de Melide. Logo de ver o modificado do proxecto básico de execución reforma e ampliación da piscina municipal, redactado polo arquitecto Pedro Taboada de Zúñiga e asinado o 10 de outubro de 2022, cun presuposto de 1.066.529 euros IVA incluído. Logo de ver o informe da Intervención Municipal de Asunto Consideración do Investimento Financieramente Sostible da obra derivada do modificado de proxecto básico de execución, reforma e ampliación da piscina municipal do Concello de Melide, no que se conclúe que a xuízo da intervención municipal non se trata dun investimento financieramente sostible. Seguidamente, a Xunta de Goberno Local, na sesión do 11 de abril de 2024, adoptou o seguinte acordo: solicitar á Diputación da Coruña o cambio do obxecto da subvención nominativa da obra de reforma e ampliación da piscina municipal de Melide para a obra proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na rúa Alfredo Álvarez González e outros, Melide a Coruña, redactado polo enxeñeiro agrónomo Jesús Espido Cárdenas, asignado digitalmente o 17 de abril de 2023 cun orzamento de 299.999,96 euros IVA incluído, e prazo de execución de 4 meses. Bueno, vou seguir, pero vou facer un resumo do dictame. Resultando que o Concello de Melide cumpre con todos os requisitos necesarios para solicitar da Diputación Provincial da Coruña unha subvención nominativa para facer fronte ao gasto derivado do proxecto da obra denominada mellora de pavimentación e seguridade vial na calle Alfredo Álvarez González e outros, o dictame foi o seguinte: aprobar con base no informe do arquitecto de asistencia técnica do Concello de Melide emitido o 14 de marzo de 2024, así como no informe de supervisión favorable por parte da Deputación da Coruña de data 24 de abril de 2023, que se fan constar na parte expositiva do presente acordo o proxecto de obra denominado Mejora de la Pavimentación e Seguridade Vial en la calle Alfredo Álvarez González e outros, Melide a Coruña, redactado por, como xa señalamos antes, polo ingeniero agrónomo Jesús Espido Cárdenas, e cun importe que ascende a 299.999,96 euros e prazo de execución de 4 meses.
Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes. Non dividir en lotes o investimento. Proxecto de mellora da pavimentación e seguridade vial na rúa Alfredo Álvarez González e outros. Cuarto, declarar, con base na memoria descriptiva asinada polo alcalde José Manuel Pérez Penas, que existen razóns de interese público de carácter social e económico polas que a Diputación Provincial da Coruña, no fomento dos intereses peculiares da provincia, debe contribuir económicamente no desenvolvemento do proxecto da obra de mellora de pavimentación. Solicitar da Diputación Provincial da Coruña unha subvención nominativa de carácter excepcional por importe de 239.999,96 euros para facer fronte ao gasto derivado da dita obra, de tal xeito que se ten previsto a xustificación da mesma na anualidade 2024, sendo que o gasto total previsto é de 299.999,96 euros. Sexto, declarar con base no certificado da intervención municipal que o Concello de Melide ten a capacidade económica suficiente para chegar á porcentaxe que deba soportar con recursos propios municipais. Declarar con base no certificado da intervención municipal que se trata dun investimento financieiramente sostible. Declarar que este Concello non ten solicitada nin concedida outra subvención para a mesma causa, a utilizar a Diputación da Coruña para que obteña telematicamente as certificacións que o Concello que se atopa corrente das súas obrigas tributarias coa Seguridade Social. Ao mesmo tempo, declarar que o Concello adscribirá os bens á finalidade pública para que se solicite a subvención por un período mínimo de 10 anos, que o Concello utilizará o procedemento de contratación previsto na Lei de Contratos, que o Concello comunicará aos servicios técnicos da Diputación da Coruña cunha antelación mínima de 15 días a data de sinatura da acta de recepción e da acta de replanteo co obxecto de posibilitar a asistencia a esta. E cuarto, que o Concello non está en curso na algunha das prohibicións recollidas no artigo 13 da Lei Xeral de Subvencións e que cumpre coas condicións para obter a condición de beneficiario da subvención. En último lugar, facultar a Alcaldía para a xestión do acordo e remitir á Diputación Provincial. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi boa tarde a todos e a todas. Ben, traedes aquí a pleno, como é perceptivo, según os informes de Secretaría de Intervención, pois aprobar a solicitude dunha subvención nominativa. A priori, todos os que estamos aquí sentados podemos estar de acordo na necesidade que hai de arranxar esas 14 rúas que están no proxecto que se xestionou ao longo de todo o 2023. Ben, sen embargo, non deixa de chamar a atención, creo que seguimos unha liña de coherencia en este sentido, que o Partido Popular, cando vota a favor de obras ou de investimentos, pois sempre pon unha serie de condicionantes, é dicir, que se executen as obras con un mínimo de garantía, é dicir, que se faga un bituminoso, un aglomerado en quente, que todos coñecemos, con unha susanación das pluviales, das fecais, que as redes separativas, e podemos ver no proxecto desas 14 rúas que algunhas, por non decir a maioría, simplemente se trata, pois eso, de pavimentación, de estendido de zaorra, bueno, en definitiva, algo bastante simple, era mellor facer menos e facelo mellor para non ter que volver a esa vida útil que, dende o noso punto de vista, 10 anos para algunhas rúas co investimento que se propón aquí é bastante insuficiente. Mais eso non é o que nos preocupa en primeiro lugar, priorizando este tipo de cuestións. Podemos estar de acordo, como digo ao principio, ca necesidade de arranxo, pero hai algunhas, non vou a decir, porque isto será obxecto dunha investigación posterior do Partido Popular, que a pesares de que consta no expediente a disponibilidade de terreos, si é certo que nos chama sobremaneira a atención de que rúas que non estén cedidas a público pois se poidan pavimentar e que non teñan beirarrúas e que se abriran na anterior legislatura así boamente, polo que
que sabemos, na nosa humilde opinión de urbanismo, si é certo que cumplimos no expediente co asunto de que hai disponibilidade de terreos, pero creo que volve a haber sentencias, sobre todo aquí nunha rúa, que afectan a unidade de actuación e, polo tanto, lixeiramente creo que non se poden asfaltar ou propoñer para unha subvención da Diputación da Coruña, así como un plan municipal. E hasta aí a nosa primeira intervención, que avanzaremos máis na segunda. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do PSDG. Ten a palabra o portavoz do BNG. Non hai moito que apuntar, non? En base aos antecedentes que foron leídos ou que xa coñecemos, digamos que cabe a posibilidade, esa posibilidade de materializar certas obras, sí, poden ser cuestionables. A mí o que se me ven é a mente algunhas das que eu coñezo a necesidade, e poño, por exemplo, o tramo que vai ali no Meire, aquilo está totalmente intransitable. Probablemente poidera haber outra cesta de obras ou de infraestructuras, pero hai que intentar amañalo. Descoñezo a rúa que menciona Dalia, xa o comentaches noutra ocasión, pero evidentemente se hai esas eivas habrá que mirar de subsanalas o máis antes posible, pero que conste que o descoñezo. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Traemos esta solicitude, ¿no?, de solicitarlle á Diputación da Coruña unha subvención nominativa. Como ben recollido no proxecto, para mellorar varias rúas e pistas. Son 7 rúas no casco urbano: a Rúa Alfredo Álvarez González, a Rúa Alcalde Andrés Rodríguez Martínez, Xoán 23, Pastor Barral Camoiras, Rúa Pocelo, Raiado e San Salvador. Creemos que son moi necesarias porque levaban moitísimos anos sen actuar nelas e o seu estado necesita a súa actuación, e por iso se vai invertir só nesas 7 rúas 225.187 euros. E tamén vai haber actuacións no rural, que son 5, na Pista do Meire, Camiño Cabanelas, Camiño das Rivas, Camiño de Gondollín a Garea e acceso á cooperativa, que son unha inversión total de 74.812. Por lo tanto, queremos que son necesarias e, como eses cartos están reservados xa no orzamento da Diputación, queremos que é hora de seguir cos pasos administrativos. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Ben, respecto ao que di o señor Pereira, portavoz do BNG, eu entendo que na posición que vostede está neste momento ten que coñecer de punta a rabo todos os expedientes administrativos deste Concello, e así eu creo de todos os concelleiros e concelleiras que se sentan nesta corporación a hora de votar, digo porque temos unha responsabilidade. Con respecto ao voceiro de Adiante Melide, efectivamente, Xosé, xa sabemos que son 14 rúas, que efectivamente todas teñen, e foi o primeiro que dixen, necesidades, pero hai algunhas que, ainda que teñan necesidades, dubido moito que poidan pavimentarse da maneira que vostedes propoñen aquí. Polo tanto, o Partido Popular vai a ser moi claro, é dicir, efectivamente, concorda que o Camiño a Meire está fatal, o Camiño a Cabanelas o mesmo, e hai as actuacións do rural, non temos nada que decir, a pesares de que se podían ter mellorado, facer menos e invertir máis. Non obstante, polo menos que vexamos, hai 3 en Melide que son de dubidosa legalidade e disponibilidade do terreo. Esperemos que, por unha vez, nestes 5 anos que vostedes levan gobernando, a subvención nominativa da Diputación da Coruña veña a este Concello, porque temos solicitado abondo e nin un solo euro. Polo tanto, agardemos que se materialicen. O noso voto vai a ser o de unha abstención, tal como avanzamos na Comisión Informativa, esperando que, se esas rúas non estiveran incluídas, sería a favor, porque, como temos defendido, podemos estar de acordo ou non de acordo en que obras meter, en que rúas arranxar, pero sempre benefician a alguén. Sin embargo, sí que queremos poñelo foco
na legalidade ou nas posibles irregularidades de rúas que se abriron, e hasta onde eu sei, para abrir unha rúa hai que facer un plan urbanístico, e rúas que non, que ainda a pesar de que se utilizan como rúas, non tiñan a calificación urbanística de rúas, a pesar de estar nas normas subsidiarias, pero non estaban abertas, nin había unha cesión a público por parte deses propietarios. Descoñezo se a houbo, é o que analizo, é o que se me mostra no expediente. Incluso hai unha que está afectada, toda a unidade de actuación, por unha sentenza, co cal eu convido aos concelleiros que teñen responsabilidade a que investiguen este tipo de temas, máis que nada, para despois que non haxa sorpresas. O noso voto vai a ser a de abstención. Moitas gracias. Ten a palabra portavoz do PSDG, ten a palabra o portavoz da BNG. Bueno, simplemente por alusións, vamos a ver, que me califiquen de responsable, que parece que non me dá moito xeito. Xo sei que non se chega a eses términos. Evidentemente, eu non estou en exclusiva, non teño todo o tempo do mundo para revisar canto expediente poida haber. Eu confío plenamente no desenvolvemento do traballo dos técnicos do Concello, ben sexa dun departamento ou do outro, e, por suposto, que si até agora non se deu caso, pero en outros casos ou en outros mandatos teño visto que en outros concellos tamén, como foi en Santiso, que se feito algún tipo de advertencia cando había anomalías, e si por parte dos traballadores do Concello, funcionarios, pois non se fixeron, digamos que a min serve de aval. Moitas gracias, señor portavoz. Ten a palabra o portavoz de AMLD. Bueno, como sempre, nestas cuestións de obras traemos os informes pertinentes e avaliados non só polos técnicos do Concello de Melide, senón tamén pola Diputación da Coruña. Tanto o informe do técnico do arquitecto di que temos disponibilidade os terreos e explica por qué, como o informe xurídico que van acompañado do expediente. Por lo tanto, nos basamos sempre nos informes que nos mandan os técnicos competentes. Gracias. Moi boas. Como nos ten acostumbrada a portavoz do Partido Popular, sempre pon dúbidas. É dicir, sempre se hai procedementos legales abertos. Vamos a ver, isto puidose ter feito fai bastantes anos, porque non é unha cuestión de onte, pero non se fixo. E o que non cabe dúda é que hai un grupo importante de persoas que teñen necesidades e que nós entendimos que esas necesidades, e vou nas ler, Rúa Alfredo Álvarez González, Camiño Omeire, Camiño a Cabanelas, o acceso á cooperativa, Rúa Alcalde Andrés Rodríguez Martínez y Ramal, Camiño de Arribas, Camiño de Gondollín a Garea, Rúa Juan 23, Rúa Sofía Casanova, Rúa Pastor Barral Camoiras, Rúa Bocelo, Rúa do Rañado, Rúa do Pilar e Rúa de San Salvador. E non as escollemos por casualidade, escollémolas porque considerábamos que era necesario. E hoxe o Partido Popular, en vez de apoyalas, vai decir que se abstén. Quere dicir que todas as persoas que ven aquí teñen que saber que hai un partido en esta Cámara que non lles preocupan estas persoas que teñen graves problemas de accesibilidade en moitos casos. Como di o informe, temos actuacións previas, permiso da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, Dirección Xeral do Patrimonio Natural, demarcación de estradas do Estado de Galicia, e despois aquí ponnos disponibilidade de terreos comprobada a realidade xeométrica das obras. Estas consideranse viables en canto á súa execución. As actuacións descritas neste proxecto desenvolvense nas vías de titularidade municipal e os terreos atópanse disponibles para a súa normal execución. Con respecto á adecuación ás ordenanzas e normas municipais, as obras son executables. Eso é o que pon o informe técnico. Das 13 persoas que nos sentamos aquí, que eu entenda, ningunha de nós é técnica en este Concello. Entón, os técnicos do Concello téñense para que aporten a documentación precisa. Se non fora así,
habría unha responsabilidade por parte da xente que informa. Pero o significativo en este punto é que o Partido Popular abstense en obras fundamentales para moita xente deste Concello. Entonces, cando se fai política e se toman decisións deste tipo, é dicir, como consideramos que pode haber algunha irregularidade baixo o noso punto de vista, que xa pasou en outras ocasións e depois non foi así, entón, todos fora. Bueno, pois nós, cos informes e ca documentación que aquí contamos, pois a que non contamos, non a temos, pois pedimos esos 240.000 euros que ahora mesmo están na plataforma da Diputación e temos os 60.000 euros que temos que aportarnos para facer todas estas obras que consideramos de vital importancia, porque se outros gobernos o consideran de vital importancia, tienen que estar feitas e o feito é que non o están. Por lo tanto, votos a favor, votos en contra, abstencións. Pasamos ao punto 3 da orde do día, que na sesión da Comisión Especial de Contas do 13 de agosto de 2024 emitiuse o seguinte ditame: aprobación definitiva da conta xeral correspondente ao exercicio 2023. A conta xeral do exercicio 2023 elaborouse de acordo co sinalado no Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. De acordo coa Lei de Bases de Régimen Local, correspóndelle ao presidente da entidade local render as contas, polo que o alcalde someterá a conta xeral xunto con todos os seus justificantes e anexos a informe da Comisión Especial de Contas, debendo terse en conta que, conforme sinalado no apartado 4 do artigo 212 da Lei da Administración Local de Galicia, as contas e documentación complementaria estarán a disposición dos membros da Comisión para o seu examen e consulta como mínimo 15 días antes da reunión da citada Comisión. Bueno, vou tamén saltarme toda a parte da tramitación, resultando que o contido da conta xeral do exercicio 2023, de acordo co sinalado no artigo 209 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, atópase integrado polos seguintes resultados: balance de situación 53.145.863,02, 53.000. El resultado orzamentario: dereitos recoñecidos netos 9.473.637,27. E obrigas recoñecidas netas 10.081.265,01. Resultado orzamentario axustado 265.026,12 euros. O resultado orzamentario axustado, que se desprende dos datos obtidos da liquidación do orzamento municipal, é positivo por importe, como se dixo, de 265.026,12 euros. En canto ao remanente líquido da tesourería, o remanente da tesourería total é de 4.213.743,01 e o remanente de tesourería para gastos xerais, unha vez descontados os saldos de dubidoso cobro e o exceso de financiamento afectado, é de 4.2.870,72 euros. En canto ao obxectivo de estabilidade orzamentaria, total necesidade de financiamento menos 1.007.094,81. A Corporación Local incumpre co obxectivo de estabilidade orzamentaria, sendo este cumprimento meramente informativo ao suspenderse as reglas fiscais para o exercicio 2023. Obxectivo regra de gasto. Non se avalía o cumprimento da Corporación da regla de gasto de acordo
coa Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera ao suspenderse as regras fiscais para o exercicio 2023. O aforro neto é 1.114.109,19 euros. O volume de endebedamento ascende a 7,16%. Logo de ver o ditame favorable do informe da conta xeral correspondente ao exercicio 2023 por parte da Comisión Especial de Contas do 13 de agosto de 2024, publicado o correspondente anuncio no Boletín Oficial da Provincia do 14 de agosto de 2024, número 156, resultando que durante o prazo da exposición pública non se presentaron reclamacións, reparos ou observacións á conta xeral do ano 2023. O acordo é o seguinte: aprobar definitivamente a conta xeral do Concello de Melide cos seus estados e anexos correspondentes ao exercicio de 2023 nos termos e cifras con que foi redactada. Remitir a dita conta xeral do Concello de Melide correspondente ao exercicio de 2023 ao Consello de Contas de Galicia e rendila ao Tribunal de Contas. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, como ven sendo tamén habitual por parte do Grupo do Goberno e da rolda de peche por parte do alcalde, sempre pecha co rodillo para que non poidamos contestar por parte do Partido Popular. Entón, xa que vamos a falar de números e vamos a falar de investimentos, tamén cabe recordarlle a este Goberno que levan gobernando 5 anos e, polo tanto, heredaron vostedes o Concello mellor saneado e están volvendo a poñer en crise prácticamente económica. Polo tanto, non dea leccións de investimentos, do que vai a facer, do que non vai a facer, porque en 5 anos gobernando co Partido Socialista non foi capaz de traer ninguna subvención nominativa a este Concello. Polo tanto, non tertiverse as miñas palabras, porque por alusións podíalle volver a pedir a palabra e vostede sempre actúa da maneira que actúa. Polo tanto, sexamos democráticos, que sei que lle costa, e moitas veces decir que o Partido Popular ou que esta servidora que é concelleira do Partido Popular dubida dos técnicos non é o que se dixo na intervención. Polo tanto, non sea torticero e non poña as miñas palabras en dúbida. Eu o que digo é que os informes son os que temos e somos os que analizamos. E ora vamos á conta xeral, xa que vostede tanto presume de investimentos e de cartos, que despois tamén teremos ocasión de facelo no punto número 4. Ben, a conta xeral do ano 2023, a verdade é que vos chegou o día de poñervos a gobernar, porque ata agora gobernabades sin regras fiscais suspendidas, nunha situación relativamente cómoda, facendo orzamentos prorrogados durante 2 anos, traendo a aprobación orzamento en agosto e executar orzamentos con bases de orzamento para contratos menores que a verdade, deixan moito que desexar, porque despois vemos as xuntas de goberno local e as facturas e vemos que os contratos menores sempre son ao cabalo de batalla da intervención municipal e do levantamento de reparos. Polo tanto, temos unha conta xeral que sigue tendo os mesmos reparos ano tras ano. Unha conta xeral na que o alcalde levanta os reparos e dá conta a xunta de goberno local, na que di que vai a facer un plan económico e de acción. Bueno, levamos 2 anos, 3, dicindo que vai a poñer en funcionamento ese plan de acción e eu non sei onde está. Seguimos sin ter contratado ningún dos servicios esenciales deste Concello debidamente, seguimos simplificando as bases de execución de orzamento para facer contratos menores e hai que darlle unha volta a todas as facturas que están en fraude de lei, tanto de servicios como de obras. Hai unha execución continuamente de obras do POS ou de calquera outra obra que se faga dunha subvención da Xunta de Galicia que sempre veñen con reparos porque non se cumple cos procedementos e, oye, unha vez está ben, 2 tamén, pero eu creo que despois subsanar a cuestión non creo que leve tanto tempo. Sobre todo cando se heredou unha situación económica bastante flexible,
e que se dedicaron a dilapidar a fin de ano con 600.000 euros sempre a maiores do orzamento que tiñan e, ademais, fixeron a compra vostedes do aparcadoiro famoso. Polo tanto, agora estamos en unha necesidade de financiamento de casi 1 millón de euros e veremos para o ano como van vostedes a financiar os servicios básicos do Concello. Polo tanto, reparos os mismos ou máis. Contratos menores, cada vez decimos que nos imos a portar ben e siguen vostedes incumprindo sistemáticamente o que deía a intervención municipal. Simplificamos as bases do orzamento e seguimos facendo, pois, creo que peor, porque repasando os decretos do Pleno, hai facturas que, a verdade, chaman poderosamente a atención de certos proveedores. Por non decir que levamos un orzamento prorrogado 2 anos e que o trouxemos en 2022, en agosto, e que lle metemos tamén axustes 2 meses despois da entrada en vigor. Polo tanto, non podemos estar de acordo, por suposto, coa conta xeral. Como, efectivamente, queremos ser rigorosos, tamén creemos nos informes dos habilitados nacionais. O que non se pode facer é estes informes sí que me interesan e estes informes non me interesan. Estes tamén son informes dos técnicos municipais, pero con unha diferencia moi grande, que estes informes que informan a conta xeral non son técnicos contratados deste Concello ou que teñen unha inflación na Seguridade Social, senón que eran contratos externos. Porque todos sabemos que hai asesorías externas neste Concello e hai outro tipo de funcionarios que son os que teñen a praza e os que actúan con deber á legalidade. Eu non digo que ninguén o estea facendo, digo que a veces faltan datos nos informes e o Partido Popular está para eso, para facer unha labor de rigor e de fiscalización do goberno. Polo tanto, non creo que poidan presumir vostedes desta conta xeral. Non creo que despois, co que vamos a discutir no número 4, teñan vostedes tamén moitos argumentos para defendela. Polo tanto, sí que lles convido a que empecen dunha vez a cumplir o plan de acción que continuamente poñen nas xuntas de goberno local, continuamente cando aproban as facturas de recoñecemento extrajudicial de crédito e as facturas que están reparadas polo Departamento de Intervención. Xa me adianto, é imposible ter todo perfecto. É dicir, a política municipal ten os recursos que ten e ten os funcionarios que ten. E, efectivamente, hai necesidades dos cidadáns que hai que cumprir e que están justificadísimas. Pero o que non pode dicirse é que o vou facer todo perfecto, como teño escoitado algunha vez da boca tanto do alcalde como do voceiro de Adiante Melide, e despois ver o que hai nas contas e nas liquidacións orzamentarias ano tras ano. Este ano é o primeiro que vostedes non teñen o extra dos 600.000 euros que sempre movían a final de ano para pagar facturas de gasto corrente. Entón, o ano que ven, cando analicemos a conta xeral do ano 2024, veremos que o que di o Partido Popular xustamente era así. Polo tanto, para esta primeira intervención máis nada, moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do BNG. Bueno, algo hai que apuntar. O BNG non formaba parte do anterior goberno, entre outras cousas porque tivamos a sorte de non ter representación hai 5 anos e pico por uns, quero recordar, 23 votos ou 30 algo así era, non? Vamos a ver, o feito de non estar no goberno, como se ten apuntado pola parte do BNG, claro que ten os seus problemas. Estar tamén ten os seus riscos. Por exemplo, para nós facíase moi difícil non formar parte da corporación ter un coñecemento máis ou menos, xa non digo exacto, pero ter así máis ou menos fiable de como se podían desenvolver todos estes fluxos de diñeiro, vou decir así. Nós tivemos ese atrevemento de participar no goberno, no que respecta a este exercicio, corresponderon máis ou menos 5 meses. Dito sexa de paso que sumámonos a esa maioría de esquerdas, apoiando incluso xa certos expedientes que estaban botados a andar, como foi a
a compra do mencionado solar ou incluso o proxecto fallido do que foi o que iba a ser a concesión da piscina. Eu creo que cando falamos ou escenificamos as nosas posicións, ben sexan de oposición, o goberno, eu creo que tamén temos que fazer un esforzo e controlar o tono, non? Porque calquera persona das que poida estar escoitando o que nos pode estar escoitando, pois, palabras como que isto acaba como casi na bancarrota ou algo así, cando realmente non é así. O volumen de endeudamento é mínimo dese 7%, e como sabemos corresponde a uns adiantos, ou non decir así, que facía a Deputación no seu momento, precisamente cando gobernaba o Partido Popular, e tivose a ben o goberno de Melide no seu momento de acollerse a esas partidas, e empezanse agora a pagar. Durante certos anos non se pagaron. Foise capaz de rescatar $1 millón, aproximadamente $1 millón para investimento. E o remanente herdado do Partido Popular sigue máis ou menos aí, a cantidade non me sei exactamente, pero debe haber unha diferencia se o máximo de 300.000 euros. E, bueno, aquí, postos a falar, como despois vai haber un tema delicado, tamén, durante estes últimos meses, aparecen cuestións excepcionais, entre elas, que é unha cifra xa de forma acumulada, o canon das augas que afectan a EDAR. E, claro, postos a falar, hai que falar dos pros e máis dos contra. Eu, baixo a nosa opinión do BNG, vémonos aí nesta situación onde entramos a formar parte do goberno, facemos aí un certo con coñecemento do que son as cifras, e somos conscientes de que estas excepcionalidades, como acabo de mencionar, supoñen unha distorsión para o Concello de Melide, mesmo a hora de fazer uns orzamentos, e como veremos máis adiante, está aí e hai que afrontalo. Insisto, non son, o BNG non está aquí para darlle leccións a ninguén do tono, pero creo que o tono e as afirmacións que deben ser o máis realistas posibles, porque todos temos capacidade para levar o discurso a un lado ou a outro. Pero que teña tranquilo o povo de Melide, que os provedores están a cobrando no seu momento, hai diñeiro e hai capacidade para gobernar e facelo dunha forma óptima. Moitas gracias, señor portavoz. Ten a palabra o portavoz de Melide. Bueno, traemos neste punto a aprobación definitiva da Conta Xeral de 2023. Nun último pleno xa se debateu tamén en profundidade coa excusa das modificacións de crédito, pero podemos afirmar sin ningunha dúbida que o Concello de Melide está nunha situación de solvencia económica. E como demostran tamén os informes de intervención. Por iso, claro que estamos orgullosos coas contas, pero sempre pretendemos máis. Como vemos nos informes, analícense 4 factores das contas, que é o remanente de tesorería, o resultado orzamentario axustado, a estabilidade orzamentaria e o aforro neto. Destes 4 factores, só hai un negativo, que é o de estabilidade orzamentaria, que foi negativo en 1.007.000 euros. Pero xa, como expliquei nese pleno, xa expliquei como esa cifra estaba distorsionada porque o usar no 2023 1,5 millóns de euros de remanente incide negativamente no da estabilidade orzamentaria, que se se descontese 1,5 millóns de euros, pois a estabilidade orzamentaria estaría en positivo, en máis de medio millón de euros. Polo que, por suposto, podemos afirmar que as contas do Concello están saneadas. Imos a pasar os datos. Remanente de tesorería, 4.2.870. 4 millóns. Resultado orzamentario axustado en positivo, 265.000 euros. A estabilidade orzamentaria, xa explicamos que é en negativo 1.007.094 euros, pero con esa aclaración. E, por suposto, o aforro neto é positivo en máis de 1.114.000 euros. Aforro neto positivo en 1,1 millón de euros. Os informes
Por suposto, hai un apartado nos informes de intervención que analiza a situación económica do Concello. E estes indican que ao ter aforro neto positivo en 1,1 e remanente tesorería positivo máis de 4 millóns, o Concello está nun escenario de solvencia económica. E iso é innegable. Non só os datos avalan esa situación económica. Podemos destacar tamén que no 2023 hubo unha inversión en 2,2 millóns de euros, a máis grande dos últimos 10 anos. Tamén destacar que o período medio de pago pechouse no 2023 en 1,59 días, un dos máis baixos de toda Galicia, dato que avala a estabilidade e a seriedade no pago das facturas. Destacar que este goberno xa non debe nada de préstamos bancarios. Así estamos nun porcentaxe do 7,16%. Só faltan por pagar os dous préstamos da Diputación da Coruña, que son dos pais do 2015 e 2016, que foron pedidos na época do Partido Popular e que, en principio, se van a empezar a pagar este ano. Para rematar, temos que destacar que a conta xeral de 2023 o que evidencia, e basámonos nos informes, que ten solvencia económica. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. A ver se son capaz de resumir todo o que queremos decir por parte do Partido Popular. Ben, falou o portavoz do BNG do canon da auga da edad que ten que facer fronte a este Concello. Quizais teríamos que pagar menos se investísemos máis dese orzamento municipal ou dese remanente que tiñamos en solventar os problemas que temos de saneamento na nosa vila, que siguen sin solventar. Siguen sin solventar e acabamos de traer a pleno no anterior punto outra obra de 300.000 euros que non ten nin proxecto, nin un solo saneamento. E iso é algo reiterativo deste goberno. Polo tanto, canon de auga de Augas de Galicia, por unha parte, deberes para o Concello, que non fixo. E a min, isto de il y tú más, creo que cando eu me sentaba onde está o señor Pérez en este momento, hai xente que tamén se sentaba onde estou eu neste momento, é dicir, na oposición, que tiña todos os datos para criticar ou fiscalizar, denominarlle como queirades, aos investimentos que facíamos. Polo tanto, si é certo que dese canon de auga nin se negociou, nin se mellorou ningunha canalización. Por certo, é a EDAR que Augas de Galicia xestiona no seu mantemento gratuitamente. Polo tanto, temos que ter en conta tamén iso. Di o portavoz de Adiante Melide que todo maravilloso. Bueno, se é maravilloso, non sei, porque cada vez que encontro un veciño que ten unha eiva, que ten unha pista en mal estado ou que necesita un servizo municipal, entra a cotío nesta casa e se lle di que non hai fondos. É dicir, se é todo tan maravilloso, non sei por que se prorroga continuamente o orzamento e por que se prorrogan así as necesidades dos melidenses. Eu leo os informes que vostedes me mandan e, polo tanto, vexo que a listaxe de contratos obxecto de licitación dende hai 5 anos siguen sendo os mesmos. Paso tamén a ler os informes. Páxina 18 do informe de intervención da Conta Xeral. Servicio de xestión da piscina municipal, instalacións anesas, escolas deportivas, piscina de verán, incluídas as actividades de maiores do centro social. Bueno, polo menos o portavoz do BNG é honrado e di aquela subvención fallida que se lle pediu á Diputación da Coruña para xestionar a piscina municipal. Por lo tanto, 5 anos sin piscina, 5 anos sin contrato, 5 anos sin obra. Servicio Público de Axuda no Fogar, prorrogado. Servicio de Mantemento de Xardíns, en fraude de lei. Servicio de Asistencia a Feria de Gando, en fraude de lei. Servicio de Dotación de Contidos nas redes sociais, en fraude de lei. Servicio de Limpeza de Edificios e Instalacións, pendente de contratar. Suministración de Enerxía Eléctrica, pendente de contratar. Suministración de Carburantes, pendente de contratar. Servicio Informático, Fotocopiadora e Telecomunicacións, pendente de contratar. Suministración de Material de Oficina, pendente de contratar. Servicio de Prevención Técnica e Vigilancia de Saúde Colectiva, pendente de contratar. Servicio de Alarma en Edificios Municipais, pendente de contratar.
contratar. Servicio de aluguer, mantemento e reparación de vehículos, pendente de contratar. Servicio de mantemento de ascensores, pendente de contratar. Servicio de revisión e mantemento de extintores, pendente de contratar. Sabemos que o papel terma de todo. Polo tanto, eu creo que vostedes se tiran un tiro ao pé, apuntan ao pé, porque poñen continuamente durante os 5 anos, creo recordar que vai haber un plan de acción maravilloso e ese plan de acción sigue sen executarse. É certo que eu tamén tiña moitos deses servizos e vostedes tamén os teñen porque hai que prestalos, pero o que non decía é que cada vez que levantaban un reparo me iba a portar ben e iba a iniciar unha providencia de contratación. E hai prioridades na contratación, porque en concreto vostedes gastan máis en persoal que gastaba o Partido Popular. Unha boa parte máis, un porcentaxe ben gordo do orzamento de 7 millóns de euros que ten este Concello. E resulta que sorprendentemente sigo lendo mesmo nos informes que falta personal, que os servicios de intervención están caéndose por todos os lados, que non hai personal, que continuamente hai test temporais, que é certo, isto é unha administración pública e efectivamente hai moitas persoas e polo tanto hai que prover mecanismos para sustituir as ITs que poida haber. Polo tanto, non me conten historias, porque vostedes levan gobernando 5 anos, dixeron que iban a facer mundos e moreas e o certo é que estamos peor que cando empezaron. As cifras son as que leo no informe de intervención, non hai máis. É dicir, aquí hai un informe de intervención que pon na páxina 16, inestabilidade orzamentaria, necesidade de financiamento, menos 1 millón de euros. A Corporación Local incumpre co obxectivo de estabilidade orzamentaria, sendo este incumprimento meramente informativo, suspenderse as regras fiscais para o exercicio 2023. É dicir, no exercicio 2024, onde entraron en vigor outra vez as regras fiscais, a conta xeral do ano que ven nos vai a decir o que esta servidora está dicindo e o seu grupo, que este Concello incumpre a regra de gasto e o obxectivo de estabilidade orzamentaria e van a traer que ter a vostedes aquí un PEF. Si tan maravilloso é porque vostedes suben impostos no número 4, porque vostedes teñen que subir impostos. Acaso a inflación é menos para o Concello que para o veciño que ten a súa casa e que ten que pagar máis polo IBI? Levan subindo tasas toda a legislatura. Subiron a tasa do velorio. Polo tanto, como que mentira? Xosé, está publicado no BOP. Gustaríame que cada un se dedicara ao tempo que lle corresponde. Por tanto, por favor, non interrumpiu, señor alcalde. En definitiva, nós o que nos dedicamos é a analizar os datos dos informes. E nos datos dos informes o que está claro é que hai unha inestabilidade orzamentaria, que efectivamente, igual que leo unha cousa, leo outra, é un cumprimento meramente informativo, pero que neste 2024 non vai a ser informativo. E as contas do 2024 son as prorrogadas do 2023, a súa vez as do 2023 prorrogadas aos 2022. Polo tanto, sexan vostedes honrados ca xente que nos está escoitando e díganlles que efectivamente gastaron máis do que deben e para o ano traeremos un plan económico financiero a este Concello. Si tan maravilloso é, non o sei porque non hai máis investimentos, non sei porque non están mellor cuidados as infraestructuras municipais, porque hai algunhas que, francamente, preocupan e, sobre todo, de cara ao inverno. Polo tanto, si pagáramos quizás menos en multas á Seguridade Social, igual tamén poderíamos facer outro saneamento máis. Polo tanto, eu aconsellolles que do que poñan no papel que vayan a facer, ainda que sea menos, fágano. Porque ler continuamente que se levantan os mesmos reparos con máis gasto en persoal e, supostamente, mellor dotada a plantilla municipal para sacar adiante esas licitacións e siguen sin sacarse adiante e seguimos con máis simplificación administrativa, que eu aplaudo, para ser máis áxiles nos contratos menores e seguimos estando en fraude de lei, bueno, eu recordo que
neste Concello, a esta servidora, por parte do portavoz de Adiante Melide, antes, cando militaba en outro partido, se lle ten, recordo titulares de prensa bastante duros con respecto á contratación menor. Polo tanto, non podemos apoiar esta conta xeral de ninguna maneira, é a vosa conta xeral, está totalmente xustificada por parte do Partido Popular. Solo faltaría que os provedores non cobraran, é dicir, vostedes alardean do período medio de pagamento que traen trimestralmente e do cal nos alegramos porque é unha cousa que nós tamén cumpríamos e efectivamente non hai un volume de endebedamento porque non fixo falta e o volume de endebedamento é moi baixo no Concello e o foi sempre. Os pais da Diputación da Coruña os votaron tamén xente que está aquí presente e veremos se se pagan ou non se pagan, pero están invertidos en obras, non en gasto corrente. Están en obras que vostedes utilizan e que todos os melidenses utilizan e do que estamos ben orgullosos. Polo tanto, os mesmos reparos, máis contratos menores, incumprimento da regra de gasto, inestabilidade orzamentaria, traeremos un PEF o ano que ven, oxalá teña que decir que non, e 2 anos de prórroga do orzamento e veremos se seguimos ou non seguimos. Co cal, este é o balance que fai o Partido Popular despois de ler todos os informes e despois de ver tamén analizar todos os o que facedes de suplementos de crédito que están dentro do que é a contabilidade municipal e dos créditos extraordinarios para tapar pois os buracos que tedes no orzamento cando acaban as partidas presupuestarias e aquelas que non executades. Polo tanto, o noso voto vai a ser en contra, non podendo apoiar de ninguna maneira estas contas. Moitas gracias, señora portavoz. Ten a palabra o señor Pereira. Bueno, casi se fai imposible contestar tantas cosas. Eu fago unha pequena reflexión, porque en algún momento volvemos aí ao ano 17, 16, naquela corporación dos presentes, se non me engaño, estaba Dalia, eu acabara como vocero do BNG por accidente, por decirlo de alguna maneira. Más ou menos o panorama económico é moi semellante a este. Eu creo que as críticas no seu momento que foron comedidas. A miña reflexión é persoal. Eu creo que neste caso hai 2 persoas que xa nos presentamos de cabezas de listas por forzas con gran respaldo electoral en xeral, como é o PP e o BNG. Eu creo que 2 veces sí, pero 3 que non se deben intentar. Eu remito-me a iso. Estudamos no mesmo instituto, somos de distinta idade, na mesma universidade, con manuais máis ou menos parecidos, e a hora de interpretar as cifras, todo o que leva asociado, vese que temos visións bastante distintas. Nada, a mensaxe que vai para Melide enlaza, por suposto, co que apuntaba Iglesias. Hai unha serie de indicadores que están aí máis que claros, e tamén recálcase esa cifra negativa de total de necesidade de financiamento que ven explicada por ese investimento sustancial, e insístese. Foi unha maneira de rescatar diñeiro que estaba aí, ese remanente, e vai ligado a patrimonio que é de todos os melidenses e que se lle pode dar unha saída. Perdón por esa reflexión, a reflexión é persoal, e con isto queda claro que non vou a ser o cabeza de lista do BNG para as seguintes, pero, bueno, eu creo que insisto un pouquinho no tema, que todos debemos reflexionar sobre a interpretación que facemos das cifras, dos informes e o papel que desenvolvemos nas corporacións, ben sexamos goberno ou oposición. Moitas gracias, señor Pereira. Ten a palabra o portavoz de AML. Vou propoñer facer un pequeno xogo que eu voulle chamar poñer branco sobre negro. E van ser 5 xogos. O primeiro, o PP de Melide cualifica de grave a situación do Concello.
E eu creo que a portavoz do PP referíase ao seu mandato, non ao noso, porque o seu mandato, se hai que recordar, no ano 19, cando entramos, atopámonos nun caixón 1.082.000 euros de facturas sen pagar. E nós, ainda de hoxe, temos 4 millóns de euros de remanente. Repito, 1.082.000 euros en facturas sen pagar, que vou explicarei un pouco máis adiante. E nós temos aforro remanente, então sería de 4 millóns de euros, e un aforro neto que deixamos no 2023 con 1,1 millón de euros. E nós, no 20, tivemos un PEF, a consecuencia da xestión que tuvestes vos no ano 19. Segundo, di a portavoz municipal do Partido Popular de Melide que logo de estudar con calma o informe anual da intervención municipal de Melide sobre o control interno, o Grupo Popular non ten ningunha dúbida da gravidade da situación na que se atopa o tripartito. Según sinala, nesta documentación, formúlase un total de 48 reparos. Nela tamén informa dunha necesidade de financiamento de 1 millón de euros. Como xa dixen noutros pleno, o PP de Melide quita unha frase que hai nos informes, descontextualiza e aí quere inventar unha realidade. Se forades tan vos nas vosas xestións, porque dese 1.082.000 euros que había 500.000 euros en facturas de obras, os informes decían no orzamento do exercicio 2019 do Concello de Melide, que é prorrogado do exercicio 2018, non existía crédito axeitado e suficiente para facer fronte ao gasto derivado. Para que nos entendan os que nos están escoitando, é dicir, fixestes un gasto onde non había cartos para pagalo. E, ademais, dicían os informes, non existía tramitación administrativa de ningún tipo dende o punto de vista contractual. Non existía tramitación administrativa, nin certificación de obra, nin acta de recepción. E, ademais, nas facturas desas, nos conceptos non había unha descripción donde se actuou nin fotografías identificativas desas actuacións, nin como estaba antes, nin como estaba despois. Tamén habían algunhas que nos informes decían que unha vez localizadas certas actuacións e obras, no catastro aparecía con nome de particulares esas referencias catastrais. Repito, xa que se alardea dos informes de reparo dos contratos menores, a situación é moi distinta, porque quero recordarlle que aquí faise informes de necesidade de contratación, apórtase presuposto previo ao gasto, antes de efectuar o gasto, e notifícase ya a intervención, cousa que en moitos informes da túa época constaba que a intervención non tiña coñecemento nin previamente do gasto. Sobre os reparos, o expliquei moitas veces, non é o mismo certos reparos, porque falta algún fase de procedimento, ou que unha certificación de obra se retrase 2 días a súa certificación, eso xa é un reparo, que, como dixen eu aquí, que se faga gasto sin a correspondente existencia de crédito, é dicir, que non había cartos para pagalo, nin con ninguna tramitación administrativa. A diferencia de xestión é bastante diferente a vosa que a nosa. Fala vostede do control interno. Na súa época sabimos que se saltaba todo. Procedente, para que querían vostedes un plan de acción. Saltábanse todo o que máis daba. Pero vou recordar unha cousiña. Este ano hubo 2 reunións do Consello de Contas cos departamentos de intervención de todos os concellos de Galicia. A principios de ano, o Consello de Contas deu conta de que só había un concello en toda Galicia que tiña o plan de acción presentado no Consello de Contas. Que concello era? O Concello de Melide. O único. E despois, destes días, só presentou o 12% o plan de acción. Tan mal non nos estaremos a facer, por iso lles fastidia tanto, non? Tamén chegou a dicir
a formación que encabezas, a Partido Popular, que advirte que vai estar moi vixiante e non vai deixar pasar ningunha, co objetivo de controlar a actividade dun goberno inmerso en continuas prácticas ilegais e fraudulentas. Repito, que nos dis que estamos en continuas prácticas ilegais e fraudulentas, das que, según vostedes, están dando conta nos últimos meses, e fala, en concreto, da compra do solar, que foi un capricho do señor alcalde, e que ides denunciar calquera outra práctica corrupta por parte dos responsables municipais, e que nos acusa de provocar a creba económica e financiera do noso concello. Destas afirmacións vou dicir dúas cousas. Vostede excúsase na liberdade de expresión como política para decir estas barbaridades e mentiras, porque sabe que non a podemos denunciar. E por isto está tan segura, pero se está tan segura de que facemos estas prácticas ilegais, por que vostede non as leva ao xulgado? Anímallo que a faga. Vai ao xulgado da Fiscalía. Non o vai a facer. Sabe por qué? Porque minte e quedaría no máis ridículo, por esas falsas insinuacións. E a segunda cousiña, como se agacha tras o cargo público, léveas. A segunda cuestión, porque claro, nosotros non utilizamos fondos públicos de outras entidades, non? Para certas cuestións persoais. Cuarto, como isto vai de credibilidade e a súa está, como sabemos, fala vostede de inversións. Preciso ahora mismo que retires esta alusión de que persona. Eu non as dixen, volvo a repetir. E se queres, repite o que acabas de decir. É dicir, nós non facemos prácticas de estar en entidades que xestionan fondos públicos para facer cuestións persoais. E non o retiro porque están actas. Pero están actas, pero leva metido xulgado. No. Como levarme? No. Eu estou falando de criterios quen fai unhas cuestións e outras doutras. E vostede me está a min aludindo personalmente. Eu tampouco falo... Eu aquí podo aludila personalmente que as veces que queira. Bueno, seguimos. Como... A túa casa está fora da ámbito de actuación do polígono industrial. Exacto. No, pero... Vamos ás cuestións... Claro, despois de 5 minutos falando do que vostede quixo, menos da conta xeral. Entón, despois eu quero falar. No, vostede falou de reparos e eu estou explicando cal é a diferencia entre... Claro. Da conta xeral, non Bien. E da credibilidade dun grupo e outro. Sigo ca actuación. Sigo ca miña intervención. Como vos... Vostede di que nos poñamos a gobernar. Entonces voulle recordar unha cousiña. Nestes 5 anos, este goberno invertiu nada máis e nada menos que 6,5 millóns de euros en todo o concello. Sabe vostede, cando foi alcaldesa, canto invertiu? 1,5 millóns de euros. Os datos son moi tozudos. A diferencia é ben clara. A quen lle porta máis este pobo e a quen non. E tamén quero desmontar outra falacia que está relacionado cos investimentos. Sempre sale moitas veces o Partido Popular de Melilla que temos completamente abandonadas e esquecidas as parroquias. Hai que ter moitas e os datos son tamén moi tozudos. Nós, deste goberno, levamos invertido nas parroquias 1,8 millóns de euros. Sumei todas as licitacións. E vos, na túa época, en todo o concello, 1,5. Nós solo no rural, 1,8. É dicir,
invertimos máis que vostedes. Cando vostede fala de que non se licitou eses servicios, sempre se olvida que cando chegamos ao goberno tiñamos 4 anos sin licitar obras de pos e tuvemos que poñernos ao día cunha pandemia polo medio. E, por tanto, aí está a nosa xestión. E o PEF tamén sabe vostede que cada vez que se emprega os remanentes de tesorería, a estabilidade orzamentaria pois peligra, cada vez que se emprega. Iso tamén ten que quedar claro á veciñanza. E as multas á Seguridade Social da asistencia técnica, que é a que se refire, é a que herdamos de vostedes tamén. Entonces, a asistencia técnica, home, non. Estaba contratado tamén desde a vosa época. E así, quero dicir, vamos a aprobar... Claro. Bueno, na súa opinión, porque a veces fai vostede manifestacións que distan moito da realidade. O mellor é que, bueno, non vou entrar no seu xogo porque esa non é a cuestión. Sí, xa remato, decir que seguiremos mellorando e nos próximos meses verase esas melloras con novas propostas que traeremos a pleno. Moitas gracias e nada máis. Moitas gracias, señor portavoz. Vamos a ver. Vou facer unha aclaración antes de estar neste punto. Cada portavoz de cada grupo ten 2 turnos de palabra. E pecha o alcalde, sempre. Dígame. Señor alcalde, eu vou ler textualmente o artículo 94 do GOF. Non me fai falta, agradezco yo moito, pero só leo eu. Moitas gracias. Considera aludido por unha intervención podrá solicitar del alcalde o presidente que se conceda un turno por alusiones, que será breve e conciso. Vale, a mí se me aludiu directamente por parte do seu portavoz para cuestións persoais. Non, persoais non parece. Polo que dixo, estaban recollidas en actas. Non vou entrar no seu xogo, pero de ninguna maneira. Ben, se non lle importa... Bueno, pois eu chamarei na orden, usted verá. Eso é unha cuestión súa. Entonces, dígolle, no, pero xa está, mire, non me vai sacar de quicio, non me vou enfadar, intente usted como queira, porque hoxe veño 100, olvídese, non va nada, faga usted como queira que non o consigue, ou se non é o día, mire usted, ao mellor en outro día hasta me podría usted cabrear, non, non administra os tempos, e cando o portavoz os tempos, mire, vale, pode vostede, señora portavoz, pode me deixar falar, sí, agradecería yo, sí, seguramente, sí, estou totalmente convencido que sí. Bueno, pois as normas son as que son. Non vin nunca ninguna actuación do presidente da Xunta que alude a todos os grupos que falen despois del, non o vin nunca. O mellor agora empeza a suceder, pero vamos, hasta ahora que eu sepa e traballei no medio de comunicación, nunca o vin. E non foi amabilísimo nunca ca oposición. Bueno, pero vamos ao noso. Creo que se tercia. Pois neste punto tamén vou a cerrar a intervención. Podría empezar a intervención dicindo que nós, como todos os concellos de Galicia, tiñamos as reglas fiscais suspendidas. Entonces, esta é unha cuestión meramente informativa, porque as reglas fiscais non están para cumprirse este ano, porque están suspendidas. Entonces, podríase acabar aquí o debate. Están suspendidas. No ano 24 será o ano 24. Non cabe dúda que houve unha serie de gastos engadidos a RPT que, teño que dicilo, que os técnicos informaron desfavorablemente e que vostedes e o CSIC nos levaron ao xulgado no contencioso administrativo número 2, ganamos. E despois foi refrendado polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Que lle vamos fazer? A vida é así. Vale. Falou de refilón da piscina, efectivamente. A piscina estaba licitada.
e chegouse ao último momento de licitación cando a empresa que iba a ser adxudicataria non presentou dous documentos básicos, tal como era o documento de Triga, que ese sí se podría pasar, pero non foi quen de decir a capacitación técnica dos empleados que nos puxeron. E por iso caeu. Pero non a tiramos nós, nin por falta de voluntad. Tirouna. Bueno, usted diga o que queira. Non, hoxe xa digo, estou en 100, faga o que queira. Bueno, pero dase conta que usted non deixa falar a nadie, que nós a deixamos falar. Porque, pois nada, hombre, pois damoslle un turno de palabra cando acabe o pleno e diga usted o que queira, hombre, grava. Bien, en total, é meramente informativo. Están suspendidas as reglas de gasto no ano 23. Hai un resultado orzamentario axustado de 265,026,12. Hai un remanente de tesorería, que vostede sempre di que deixaron un concello saneadísimo, efectivamente, saneadísimo sí, pero tiñan 4.600.000 de remanente, nós temos 4.002.000, non o sei, e compramos un solar de 975.000 euros, porque o goberno considerou que debía compralo. E fixo os trámites correspondentes e comprou uno. No seu lexítimo dereito a gobernar e a pensar que é bon para o Concello. Nada máis que iso. Temos un volumen de... Bueno, temos un aforro neto positivo de 1.114.109,14. Eso tamén está aquí. E temos un volumen de endeudamento do 7,16, cando os concellos poden endebedarse hasta o 110%. Nós estamos no 7,16 e estamos no 7,16 despois de pagar un crédito no BBVA que nós non pedimos, pero que pagamos, porque era a nosa obligación pagalo e pagamos. E acabamos de pagalo. E agora estamos pagando unha deuda do PAI no 2015 e do 2016, que se pediron. Entonces teremos que pagalos porque son unhas obligacións contraídas. Non as contraímos nós, non as contraímos nós, pero temos que pagalas. Bien, cando entramos nós no ano 2019 o presuposto estaba prorrogado, curiosamente, estaba prorrogado. Bien, curiosamente, no exercicio 2016-2017, Melide en sesión de data de 2 de xuno de 2016 aprobou un plan económico financiero do Concello de Melide. Ben, eso tampouco fomos nós. En definitiva, que, aparte do canon da auga, o canon da basura que virá, ou do lixo que virá, máis alá de incrementos retributivos do 1,5, 2,5, 0,5 e 0,5, que tamén hai que facerlles frente, pois, bueno, en definitiva, creo que as cifras concordo co portavoz do BNG e co portavoz de AMLD, que ese tema apocalíptico de isto é un horror, non, iso é mentira. É dicir, e veo calquera sin esforzarse excesivamente moito. Pero, bueno, cada un ten o seu estilo. Alguén ten, pois, en este caso, un estilo apocalíptico e, ao mellor, nós somos excesivamente optimistas, que quere que lle diga. Pero, entre o cataclismo e o optimismo, hai sempre unha parte central. Fala vostede de economía, que somos incapaces de facer casi todo. Eu, cando entrei aquí, levei un susto del copón, usted sabe. Temos que levantar un reparo suspensivo, que tamén estaba firmado conjuntamente pola interventora e pola secretaria. E levantámoslo nun pleno, un reparo suspensivo. E non había ningún documento que avalara absolutamente nada. Home, nós podemos facer mal, pero sin documentos hasta ahora creo que non. Pero, bueno, é unha maneira de velo. Por lo tanto, vamos a proceder a votar este punto, que é o número 4, que o número 3, a aprobación definitiva se procede á conta xeral correspondente ao exercicio 2023. Votos a favor, votos en contra, non há lugar a abstencións.
O punto 4 é o dictame sobre a aprobación inicial da modificación da Ordenanza Fiscal número 1 reguladora do imposto sobre bens inmobles. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Permanente para os Asuntos Relativos á Economía e Facenda do martes 24 de setembro adoptouse o seguinte dictame. Preténdese levar a cabo unha actualización da Ordenanza Fiscal número 1 reguladora do Imposto sobre Bens Inmobles, IBI, para facer fronte á inflación e poder cubrir deste xeito os servicios básicos que presta na actualidade o Concello de Melide. O equipo de goberno considera necesario levar a cabo un aumento do tipo de gravame municipal do imposto sobre bens inmobles de natureza urbana, pasando do 0,445% actual ao 0,53%, manténdose, en todo caso, o tipo de gravame no 0,45% para os bens inmobles de natureza rústica, así como as bonificacións previstas na ordenanza fiscal vixente. Logo de ver o informe técnico de avaliación do impacto económico dun cambio no tipo de gravame no imposto sobre bens inmobles emitido pola interventora municipal, no que se conclúe que no caso dos bens inmobles urbanos o importe da cota líquida do IBI suporía un incremento da recadación a favor do Concello de Melide de 328.020,05 euros, que en termos porcentuais supón un 17,78%. Logo de ver o informe de Secretaría de referencia 12 de setembro de 2004 e da asunto modificación da Ordenanza Fiscal reguladora do imposto sobre os bens inmobles, que se emite en sentido favorable. Logo de ver tamén o informe da intervención municipal de data 12 de setembro, que tamén se emite en sentido favorable, sen perxuízo das observacións realizadas a modificación da Ordenanza Fiscal número 1. O acordo que se propón é o dictame favorable á aprobación inicial da modificación do artigo 2 da Ordenanza Fiscal número 1 reguladora do IBI, expoñer ao público a modificación inicialmente aprobada durante un período de 30 días hábiles, contados a partir do seguinte a publicación do anuncio de exposición pública no Boletín Oficial da Provincia para a presentación de reclamacións e suxerencias. No caso de non presentarse reclamacións, entenderase elevado definitivo o acordo inicialmente aprobado sin necesidade de acordo plenario. O texto íntegro da modificación da ordenanza fiscal definitivamente aprobada será publicado no Boletín Oficial da Provincia do seguinte xeito. O artigo 2 quedaría redactado como segue a continuación. Artigo 2. Tipo de gravame. De conformidade co disposto no artigo 72 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, os tipos de gravame serán os seguintes: bens inmobles urbanos, o 0,53, bens inmobles rústicos, 0,45, bens inmóveis de características especiais, 1,3. A modificación proposta entrará en vigor o 1 de xaneiro de 2025, unha vez publicado no Boletín Oficial da Provincia o acordo definitivo e incluindo o provisional elevado automáticamente a tal categoría e o texto da modificación da ordenanza sen que entre en vigor ata que se leve a cabo a devandita publicación. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moi ben, pois a ver se conseguimos falar da ordenanza. Non 10 minutos de todo, menos da conta xeral ou da ordenanza. Pero claro, eso solo se lle exixe ao Partido Popular. Si eres de Adiante Melide ou do BNG ou do PSOE, non. Pero o alcalde está zen, entón entendo que hoxe non me vai a dicir nada por decirlle iso. Pois estamos de acordo logo. Ben, como vimos de tratar asuntos de economía, inda que se tratou de todo menos da conta xeral do 2023, curiosamente, as bombas de fume son con respecto ao que queremos traer a colación. Ben, eu quero dicir en primeiro lugar que para min os plenos non son ningún xogo, senón que son o órgano sustantivo deste Concello e creo que debemos ser exemplarizantes para os meridenses que nos ven e, polo tanto, tamén ser honrados con nosas intervencións. Si me quere atacar personalmente, fago
Débeme onde teñeme que levar, non faga alusións. Eu non me escondo debaixo da liberdade de expresión de nada. Eu o que digo con coñecemento de causa. Se despois o xulgado non dá razón, como pasou coa RPT, que di o señor alcalde, pois perfecto. Se os habilitados nacionais informan desfavorablemente e os xuíces din que sí, pois hai unha pirámide legal que temos que respetar e así o fixemos, non recurrimos. Polo tanto, deixemos as cuestións persoais porque creo que hai moito de rascar, sobre todo na aprobación da modificación puntual do polígono industrial na C840, na que vostede ten unha propiedade que tivo que sacar dese polígono. Polo tanto, conta xeral maravillosa, estupenda, é maravillosa, pero, sin embargo, o punto número 4 trátase de subir o gravame do IBI, que é un dos impostos municipais, xunto co do imposto de traccións de vehículos mecánicos e o imposto de actividades económicas que sustenta os concellos. É dicir, decimos que o Concello, que é a maior empresa deste pobo, porque é a que manexa o presuposto máis alto, ten que facer fronte á inflación e resulta que ello devengamos aos cidadáns. Pois terán vostedes tamén que explicar. Dun 0,45 pasamos un 0,53 na cota de IBI rústico, mantendo os inmóveis rústicos e os de características especiais. Eu creo que, sin ánimo de ser catastrofista, non sei como me chamou o señor alcalde, ou catastrofista, hai apenas uns minutos, vostedes foron o goberno que fixeron a revisión dos valores catastrales e negaron. Vostedes foron o goberno que en 2021 subiron a taxa do velorio. E ora vostedes van a ser o goberno que, contrariamente de facilitarlle aos cidadáns a época de inflación que estamos sufrindo, lle vamos a devengar. Porque, efectivamente, vades a recaudar un 17,78% máis, que vai a supoñer 328.020,05. Non teño aquí os datos, pero creo recordar que cando se fixo a revisión catastral, que só se fixo en 4 concellos de Galicia e non era perceptiva, sino que era voluntaria, e que se fixo pola porta de atrás neste concello, se recaudou a parte do que se recaudaba do IBI, que daquela debía ser 1,7%, debíamos andar en eso, se recaudou a parte 2,1 millón de euros a maiores pola revalorización dos coeficientes. Por suposto, a nosa política non é eso. A nosa política é a de deixar carto libre na economía doméstica para que os cidadáns podan invertir donde poidan. Si é certo que si tamén vai todo, non entendo esta subida. Si tan maravilloso é todo, por que traen vostedes esta subida a pleno? Porque non se explica que lle queiran devengar isto aos cidadáns, aos veciños e veciñas de Melide, que o ano que ven destas alturas pagarán máis polos seus inmobles urbanos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias, señor Pereira. Bueno, eu outro día non podía estar na comisión, porque era moi incompatible co traballo, bueno, non participei dese debate. Que se pode dicir a isto? Un pouco xa adiantaba antes, non? Eu creo que aquí estamos a falar, son unha xente que vai collendo o turno de palabra, dun xeito como se aquí se pode facer un borrón e conta nova e tirar para diante. Aquí, pois, de alguma maneira, hai que responder por decisións tomadas no pasado. O BNG, se a mí non me falla a memoria, estuvo no goberno 4 anos, en torno a, non me acordo exactamente, 2007-2011 máis ou menos, e volvemos a entrar estes últimos meses. Vemos aprobar aquí, aprobaronse moitos proxectos, tomaronse moitas decisións. Por exemplo, podemos remitir a boa parte da plantilla de traballadores deste Concello, que ten, bueno, representa, digamos que os seus pagos representan xa unha porcentaxe máis ou menos elevada. E vemos que, incluso, según se estaba falando, podemos, xa fixo Iglesias, tamén podo fazer eu,
tampouco se trata de alongar moito isto, máis ou menos as contas ou a estrutura era que había co Partido Popular, por exemplo, cando presidía Dalia, coa que temos aquí, con certas salvedades. Cales son as salvedades? Pois a que se mencionou antes, agora non me acordo exactamente, pero no que leva de ano casi temos, en relación ao cano de auga, casi 300.000 euros, en torno a 300.000 euros, e, por exemplo, co que choveu outro día, xa non vos digo nada a incidencia que pode ter nos fluxos da auga, non? As contas son esas. Tampouco nos imos aquí a vos para haceravos barato o cano, pero o Concello de Melide supón unha sangría considerable. Independentemente dese montante de diñeiro que hai aí a modo de remanente, se se quere formalizar, non vos pega a risa, que é así, se se quere formalizar un orzamento que outro día alguén de vos defendía aí con bastante ahínco, temos que igualar ingresos e gastos. Esta cuestión extraordinaria dos 300.000 euros supoñen, non hai outra saída. En canto non se desenvolvan outro tipo de tasas, ben sexa de saneamento ou ligadas á recollida de residuos, pois hai que buscar esta saída. As contas son faciliñas de votar. 300 e pico, a tabla do 4, 8x4, 32, se non me engaño, non? Pois para fazer fronte a un pago deses, pois hai que incrementar bastante a tasa, 3 céntimos ou 4 céntimos. E isto, pois claro, que acaba repercutindo na xente que temos, na xente do povo que ten imóveis. E non hai outra saída. Aquí a xente está moi entusiasmada con todo este tinglao que nos ven de medio ambiente por unha vía ou por outra. Estas son as cifras máis notables e non hai outra saída. Non podemos estar cos orzamentos prorrogados máis anos. Sería unha anomalía exagerada. Non podemos estar con modificacións de créditos cada 2 por 3. Pódese facer un apaño. Estes anos atrás podíamos tirar do remanente porque había marxe, e hai que asumir. É unha cuestión meramente técnica ou política ou como queirades. E a modo de exemplo, aquí teño aquí as cifras de, por exemplo, para o 2000, bueno, tomando cando foi o descenso para o 2016, xa 1.900.000 euros. A partir de aí, eu creo recordar que xa se fixeron 2 reduccións, de feito, correxeme Dalia, pero creo que foi así, cunha delas non se chegou a tempo e non se pudo executar. Non se executou. Eso, por exemplo... Sí, sabe. Pois agora, neste caso hai que tirar para diante, ou que sei, o Concello de Melide, imaginamos, se hai algún tipo de axuda que pode vir por un lado para algunha inversión, e hai que poñer o 25%, por decir unha cifra, o 30%, ten que ter na partida de investimentos ese diñeiro, ainda que depois se formalice ou non. Isto é duro, pero ao que iba antes. O que é a masa, do IBI, é a cifra así global. Baixo de 1.900.000, ahora está máis ou menos nun 1.800.000 algo, quero dicir, este exercicio. Hai que fazer ese incremento, que conste que para o BNG faiselle duro ter que votar a favor desto, pero non hai outra saída. Faise duro polo seguinte, porque para determinadas persoas que teñen unha pensión ou unha paga, ou como se quer decir, máis ou menos reducida, pois ao mellor ese incremento que lles pode vir de 40 euros, de 50, pois supoño que sufrirán. Pero o IPC tamén hai que recordar, independente da masa do volumen, do valor catastral, non me sale a expresión, foi medrando, pero non moito. Pero o IPC, que mirei outro día, nestes anos acumulados, vais a formalizar o 21, entre o 20 e 21%, non? E uns anos aí nefastos. Está de forma acumulada, era 1, 2,1, non subía moito o IPC, pero todo isto contra a guerra de Ucrania, etc., pasou 8,8, 15,15, 19,4, e non hai outra saída. Guste ou non, eu xa vos teño manifestado por cuestións persoais, estou de retirada, e poidera haber marchado antes de votar, pero creo que o BNG faise corresponsable deste tipo de medida, porque ademais manter os tipos según están sería nefasto por todos os lados.
pago de proveedores, etc. E a excepción, corrixídeme se me engañades, ben dada basicamente por todo isto, por isto todo ligado co tratamento de auga, que desde logo para o Concello de Melide é totalmente nefasto. E a xente tamén hai que explicar nese sentido. Este é o tema máis excepcional e hai que pagalo. E se fora per cápita non pode ser. Pois aquí ten que ir en base ás persoas que temos o noso patrimonio. É duro, pero o que hai? Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de AMLD. Bueno, traemos a modificación da ordenanza fiscal número 1 que regula o IBI. Temos que recordar que a última modificación foi no ano 18, se non me equivoco, o ano anterior ás eleccións municipais, que se baixou do 0,5 ao 0,45. Creo que non foi acertada esa reducción porque vese as repercusións nas arcas municipais no 2020 e no 2021. Pero desde o 2018 pasaron moitas cousas, como foi unha pandemia, hai unha guerra de Ucrania que siga a día de hoxe, e, sobre todo, a suba dos precios e a inflación, que puxeron os concellos nunha situación crítica financiera. Estamos falando de todas as administracións, non? A día de hoxe, a pesar de que a inflación baixou, os precios seguen por riba do ano 2019. E polo que, para facer unha boa xestión económica, racional e apegada á realidade, e co obxectivo, por suposto, de manter os servicios públicos cunha boa calidade e incluso aumentalos, hai que facer modificacións e cambios. E xa veio uns informes, din o incremento dos tipos impositivos ben motivada pola suba desmesurada dos custos nos últimos tempos, que está afectando en gran medida o importe da facturación emitida a esta entidade local, polo que obriga a modificación dos mesmos para seguir mantendo uns servicios públicos cun nivel de calidade e cantidade axeitados. Tras un período de 4 anos, dende 2020 ao 2023, nos que as reglas fiscais estaban suspendidas, non se contabilizaban os obxectivos de estabilidade orzamentaria, nin a débeda pública, nin a regla de gasto, pero neste 2004, como xa temos falado, activáronse as reglas de gastos. E como di o informe, hai que telo en conta que o contexto actual, económico, destas reactivacións das regras fiscais fai que haxa que facer medidas para non ter que facer unha aprobación dun PEF. E sigo o informe dicindo que polo que resulta indispensable esta suba de tipos impositivos para poder facer fronte ao incremento do gasto corrente para poder facer fronte a diversos investimentos. Ademais de que vaise cumprir co orzamento que se presente por ano que ven. Que se presente, como dixen, por ano que ven. A proposta é subir do 0,45 ao 0,53. Tamén hai que resaltar que o mínimo está, como di a lei estatal, no 0,4, pode subirse hasta o máximo de 1,3. Isto, como xa ven na proposta, suporía uns ingresos aproximados de 328.000 euros, que supón un incremento do 17,78%, que case nin dá para cubrir nin para o canon da auga, por suposto, nin para o canon de Sogama. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, eu a verdade é que estou un pouco confusa. Se é nefasto, non é maravilloso. Se é maravillosa a xestión económica, non é nefasto subir os impostos. Entón, o portavoz do BNG dixo que era nefasto ter que subir impostos. O portavoz da Adiante Melide di que ten un concello unhas contas maravillosas. Entón, póñanse vostedes de acordo, é dicir, aprobar unha conta xeral que ten un acomodo financeiro, según o señor Igrexas e o señor alcalde, bastante amplo, e agora traer a aprobación a suba do maior imposto que sufraga os concellos, volvo a dicir, é confuso, é confuso. Decía o señor Igrexas que, efectivamente, o PP baixou o IBI, e, efectivamente, baixou o IBI, fixo bonificacións deste imposto, que se siguen mantendo. Si non estaba vostede de acordo, Xosé, temos 5 anos para subilo dende o primeiro momento, é dicir, ven agora aquí a decir que non estaba de acordo ca baixada do IBI, pois claro que a sube, pero puido subila no ano 2020,
cando aprobou o orzamento. É dicir, efectivamente, é lexítimo, vostedes están gobernando, sexa como for, teñen máis maioría parlamentaria. A min, dende logo, non me vale a xustificación continua da guerra de Ucrania, da pandemia, porque en pandemia houve moitos créditos que non se executaron neste Concello. E, polo tanto, formaron parte do remanente. Si é certo que houve outros moitos que houve que facer fronte, porque houve gastos non orzamentarios e non queiramos ningún de nós volver a ese tempo de xestión dunha pandemia mundial que, dende logo, foi moi duro para todos. Non menos para os concellos que, como digo, son municipalistas 100% e creo que se enfrentan de primeira mão sempre os primeiros con todo, coas ferramentas que teñen. O que é triste é que sexan os veciños e veciñas de Melide quen teñan que sufragar a subida de soldos. O que é triste é que pretendan vostedes decir que hai que subir o IBI porque temos que facer fronte ao canon de auga. Vamos a ver, a lei do ciclo da auga é unha lei que se aprobou para os concellos de toda Galicia. Non é unha cuestión que se faga a priori, nin perseguindo ningún tipo de cuestión ao Concello de Melide. É unha lei que se debateu no Parlamento, na que a maioría de forzas representadas aquí, dunha maneira ou doutra, temos voz. Polo tanto, vostedes non quixeron xestionar a EDAR municipal, puderon xestionar a EDAR municipal, recoller a EDAR municipal, xestionala e non reverter. Teño entendido que rexeitaron que a EDAR municipal revertira no Concello. Ben feito, sexa por diante, pero dicir que temos que subir o IBI para facer fronte a este tipo de cuestións, o Concello de Melide non é único. Hai moitos concellos en Galicia, 313, que teñen outras políticas e baixan impostos para deixarlle algo de folgo aos cidadáns. Polo tanto, a política de subir impostos que, como digo, afectou a 2.372 titulares xa no ano 2021, é dicir, que a revalorización dos coeficientes vostedes recadaron máis. Non é certo que, como decía o señor Pereira, de que as cifras eran similares ás do orzamento do Partido Popular. Non, vostedes recadaron, creo recordar, bastante máis con esa revisión catastral. Despois eso materializouse e eses coeficientes catastrais se manteñen no tempo e siguen recadando máis. E agora pasan do 0,45 ao 0,53. É unha opción, efectivamente, hai dúas maneiras de financiarse, ben xestionar mellor ou ben subir os impostos. Vostedes optan por subir os impostos e por non tocar a porta de outras administracións ou incluso pois decir que non executan certos fondos. Polo tanto, se alguén sufre as subidas de impostos non son outros máis que os melidenses. E, desde logo, non creo que estemos para botar cohetes con este tipo de medidas, porque creo que non estamos para nada sendo exemplo de dinamismo económico, por decirlo así, eu polos que escoito na rúa. Polo tanto, para nós non se pode apoiar esta política. A nosa política é a de reducir impostos, da de xestionar mellor e de non ter que recurrir a presión fiscal sobre os cidadáns, co cal non van a contar con o noso apoio para nada. Gracias. Ten a palabra o señor Pereira. Estaba eu pensando, para min, menos mal que meus pais non miran isto, senón, este fillo noso, estou aí toda a vida aí estudando cosas de economía e tal, non se entera de nada, non? Pero eu, a min, isto a min repétame un pouco, lamento porque escapome un pouco da mensaxe do BNG. Insisto, eu creo que cando se fala, sobre todo as persoas que tedes coñecemento, ou que se supón que tedes coñecemento de todo isto, que tedes que ser un pouco máis rigurosos e escapar de argumentacións demasiado simples. Por exemplo, eu utilizo a expresión nefasto. Estou falando, claro que é duro ter que dicir a xente tedes que pagar máis, pero de nefasto ibas en relación
a cuestións relacionadas coa vosa xefa. Esas cousas hai que dicilas. Poderíanse comentar certas cuestións, pero a mí dá-me a impresión de que estades mezclando, supoño que de forma intencionada, unha serie de argumentos que non teñen moito sentido. Non me quero cabrear, non vai co meu estilo, pero sodes moi coñecedores de cal é a situación, sabedes cal é o remanente, se se pode fazer uso ou non, como tedes dito ou como ben sabedes, e se hai que montar o orzamento, como vos demandastes no último pleno ordinario, que a UBNG coincide plenamente, hai que tomar unha serie de medidas. Aí está. E para ser máis concretos, poñemos un exemplo de cando estabades vos. Bueno, é certo que o valor catastral algo incrementou. Unha conta redonda. Valor catastral, 100.000, non hai moitos. A miña casa creo que non chega, anda aí, non chega aí. Cando estabades vos, te había que pagar 500 euros. De acordo ao IPC, corresponderían 600 euros. Non vou poñer aproximadamente, non? E aquí coa proposta pasaríase dos vosos 500 aos 530. Non tanto barullo, non desviemos a atención. Evidentemente, como se dixo antes, a realidade, as normas, xorden de normas, a realidade é a que é, e probablemente, terá que ser así, o Concello de Melide, igual que outros, terán que buscar saídas, non sei se vía tasas aos peregrinos ou de xeramento, pero hai que buscar unha forma de aliviar, pero de entrada esas cuestións están sin deseñar, ou moitas delas ainda non se debatiron mesmo no Parlamento, como algún dos exemplos que deixei aí, non? Como se quera non teño ocasión de estar noutro pleno ordinario, remítome ao que dixen cando volvín a formar parte desta corporación, que eu entendía que Melide que se merece unhas intervencións máis ou menos comedidas. E marchome con esa... Marchome, supoño que máis ou menos dentro un mes ou dos, ou algo así, cando fagamos o cambio correspondente, marchome un pouco decepcionado nese sentido, porque a dereita sigue utilizando esas argumentacións quitadas fora de contexto en moitas ocasións e repetindo certas cuestións que si é certo que están aí, pero desvirtuando dunha forma excesiva o que é a realidade deste Concello. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz de Melide. Vamos a ver. Non me extraña a posición que tedes, pero vamos dicir que partides dunha premisa errónea. E vou explicar por qué. No informe técnico económico que fixo intervención, di que a recaudación do 2025 con esta modificación sería de 2.172.504,28. Sabe canto recaudouse en IBI no 2017? 2.100.630 euros. No 2018, 2.032. É dicir, hai que lembrar que no 2014 levouse a cabo a regularización catastral e rematou no 2016. No 2019 recaudouse 1.638, no 2020 1.687, no 2021 1.736, non sei onde está o catastrazo. Por tanto, a diferencia son só 72.000 euros menos do que recaudades vostedes. Tamén o que non se pode ter é un mismo nivel de orzamento 5 ou 6 anos. Non se pode ter 7 millóns de euros un orzamento municipal como é Melide, aumentando de poboación e aumentando as actividades económicas como está aumentando e, por tanto, aumentan as necesidades. Pero tamén non se pode olvidar e non podes despistar que os precios aumentaron considerablemente. Vou vos poñer un exemplo. Os gastos en electricidade no 2021 pagamos 462.000 euros. No 2022 pagamos 934.000 euros. Medio millón máis. Ainda que no 2023 e no 2024 baixaron. Pero están moi por riba aínda dos 462.000 euros no ano 21. Eu supoño que haberá que facerlle fronte a estes gastos. Ou, como se dixen outras veces, deixamos de pagar,
Ou queredes que se eliminen servicios? Non propoñedenos cales eliminamos, o axuda a domicilio, conservatorio, madrugadores, apoios a asociacións, ao comercio, como se está facendo. Por certo, este Concello gasta ao ano máis de 1,5 millóns de euros nos servicios sociais. 1,5 millóns de 7 millóns, dos cales recibimos subvencións, claro que sí, por un montante de 994.000 euros. Pero o Concello ten que poñer das súas arcas 545.570,90 euros por gastos que non son competencias municipais. Pero vamos a sumar isto ao canon da auga, como se dixo, 200.000 euros máis, que non están nos presupostos, que temos que detraer dos cartos dos meridenses. E, co novo canon agora de Sogama, que pasamos de pagar o ano pasado 189.313, que imos a pagar agora 331.322, é dicir, 142.608 euros máis. Entón, sumamos 545.000, 200.000, 142.000. É dicir, xa estamos en torno a 1 millón de euros. É dicir, temos que seguir prestando servicios. É dicir, pero temos que seguir prestando os servicios e non detraer os cartos dos meridenses para pagar aquel que nos impón a Xunta de Galicia. Por tanto, non imos eliminar servicios, queremos seguir aumentando, non? E di que o PP é o partido que ten como objetivo baixar impostos. Eso tamén. Pero quero poñerlle exemplos. Voulle poñer exemplos actuais deste ano e de finais do ano pasado. Concello de Rábade, goberna o Partido Popular. Sube nestes días o IVA urbano do 0,5 ao 0,6. Que lles parece a política do PP de Rábade? Ou vai botar bronca a alcaldesa do seu partido por subir impostos? Concello de Baiona, tamén goberna o PP, pasa do 0,50 ao 0,55. Mais alto tamén que o noso. Tamén vai dicir que non está facendo o alcalde de PP de Baiona, non está facendo a política do PP. Concello de Lalín, tamén goberna o PP. Pasou este ano, que vai para o ano que ven, do 0,4 ao 0,50. Que usaría, por Dios, un do Partido Popular subindo o IBI. Concello de Portas, goberna o PP, subiu o IVA ao 0,50. Concello da Estrada, tamén goberna o PP, do 0,40 ao 0,50, máis que non sube. O Concello da Guarda, tamén goberna o PP, que sube do 0,5 ao 0,61. É mellor que lle vai a chamar a atención ao alcalde da Guardia, porque é moi mal. Puxen algúns exemplos, pero tamén ao noso redor, pois en Barzúa ten un IBE do 0,5, o Concello del Morto un 0,65, superior ao noso, o Concello de Toques un 0,65, o Concello de Capela un 0,80. Podíamos estar así toda a noite, toda a tarde, dicindo exemplos de concellos que teñen máis tipo superior que a nós. Por lo tanto, eu creo que como cambiou a situación desde 2018, temos que ir pouquiño a pouco solucionando os problemas e facer fronte aos gastos que son necesarios e outros que nos imputan a nós, porque dos 200.000 que temos que pagar a Sogama, perdón, ao canon da auga, os 142.000 euros que temos que pagarlle a Sogama, que xa temos que telo preparado para no borrador de presupostos, e así podía as multas, por certo, por faltas de inversións do que nos cobran do cano de auga que non se invirten no noso concello. Por lo tanto, son cuestións que temos que ir vendo, non? Ou, por exemplo, que no saneamento levamos gastado este ano, só este ano, 2024, 117.000 euros en gastos de bombeo, cando vostedes gastaban 60.000 de media. Por lo tanto, creo que a diferencia tamén é bastante. Por tanto, tamén hai que facerlle fronte a eses gastos. Vamos a seguir nestas melloras. Queremos, por certo, seguir invertindo, facer máis inversións e, por lo tanto, si é unha suba,
pero comparado con outros gobernos do Partido Popular, pois é menor ese grado de suba, non? Por lo tanto, imos a apoiar esta proposta. Cando vexades oportuno, falo. Que cando vexades oportuno, falo. Vou acabar pedindo vos permiso. Moi ben, teño aquí evolución de tipos de gravame do IBI. Ano 2004. 050507. Está aquí. Non invento. Está aquí. Non ten máis... Pero vou chegar aquí. Gracias por axudarme, pero de momento son capaz de axudarme solo. Agradezco o seu interés, pero teño que diferilo a que teña usted un interés con outro. O seu esforzo que se vexa recompensado, pero en outro sitio. Agradezco a axuda, pero non me interesa. Entonces, no 2004 050507, por decir unha cuestión, é dicir, que no ano 2004 este concello cobraba o 0505. No 2008, que xa estamos un pouco máis aquí, era 0505. E así hasta o ano 17, que houve un 0,48, un 0,5 e un 1,3. E despois, o 11 do 10 de 2017, quedou en 0,45, 0,45 e 1,3. E curiosamente, en esa data que se celebraban eleccións, fun mirando por todos os concellos do Partido Popular e baixaron. Depois pasan cousas, como cando o presidente da Xunta dixeron que tiña que ter máis cartos para os servicios sociais, e dixo que lle faltaban 700 millóns. Cando, previamente, fixo unha rebaixa ás fortunas de 666 millóns. Non che faltan regalachos. Por non falar de gestións que din por aí que faltan 480 millóns ou 580, xa non se sabe. Estou falando eu, señor Romero, se non lle importa. Cando lle toque falar vostede, fala vostede. Agora tócame a min. Está publicado. E dixo, ademais, o Consello de Contas que non o dixen eu. Se a vostede os informes do Consello de Contas non lle gustan, pois mala suerte, oiga, dígalle os do seu partido que poña outros. A min é moi diferente. E agora nós resulta que deixamos o rústico no mesmo precio, os bens inmóveis de características especiais no mesmo precio, e subimos un 0,08. É dicir, que estaríamos, con respecto a outros gobernos, nun 0,03 cando estaba no 0,50. É dicir, eu xa sei que se xoga políticamente cos impuestos, pero alguén ignora que o que se facía antes 700 metros, un kilómetro, antes costaba un 30% menos de aglomerado. A ver se o explico ben. Un kilómetro de aglomerado por 4 metros, ahora fanse, en vez de un kilómetro, polo mismo diñeiro, fanse 700 metros. Temos un apartado de multas que un mirei de 19 para atrás non había, pero ahora, vamos, é unha cosa, debemos ser uns delincuentes, de cousas absolutamente chamativas. Entonces eu, aparte do de catastrofista que dixen antes, vou dicir torticeiro. É dicir, os impostos sirven para sufragar servicios. E entonces, o que é difícil é dicir, aumente vostede servicios e baixe vostede impuestos. Eso non caixa en ningún lado. Do mesmo modo que me chama a atención que non haxa unha ordenanza fiscal de saneamento, que non haxa, non lle preocupa a ninguén. Pero a xestión, bueno, vostede estuvo aquí sentada tamén, e puido facer no fixo. É dicir, claro, entón, sí, 3,5, despois din, a situación económica, venga, mire, hai unha cuestión, xa lle dixen que estaba en plan C, olvídese, se non consigue, pode poñerse como queira, el pino puente, non va a ser manera, non hai manera, hoy non hai manera. Non hai manera. Tomei, como diría outro alcalde, tomei as pastillas antes de salir. Que lle vamos a facer? Pois, eso xo digo eu para que non me teña que decir.
Ben, entonces, bueno, eu creo que manter, señores, votos a favor, votos en contra, non há lugar a abstencións. Dase por pechado este punto. Perdón. O quinto punto da orde do día é dictame sobre a aprobación da concesión de bonificación do 95% do imposto sobre construcións e instalacións e obras respecto da obra relativa á construción dunha nave no polígono industrial da Madanela. Na sesión da Comisión Informativa de Asuntos do Pleno e Comisión Informativa Permanente para Asuntos Relativos a Economía e Facenda do martes 24 de setembro de 2024 dictaminouse favorablemente o acordo señalado anteriormente de concesión de bonificación do 95% do imposto sobre construcións e instalacións e obras respecto da obra relativa á construción dunha nave para estacionamento de vehículos de uso privado no polígono industrial da Madanela. O expediente consta co informe do técnico municipal que informa favorablemente a concesión da bonificación, así como do informe da intervención municipal que tamén é favorable. O dictamen supón a adopción do seguinte acordo: dictaminar favorablemente a concesión a favor de Transportes Veiga Sánchez SL da bonificación do 95% correspondente ao ICIO respecto da obra relativa á construción dunha nave para estacionamento de vehículos de uso privado no polígono industrial da Madanela. Notificar o presente acordo ao interesado, traslada a intervención municipal os efectos oportunos. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Este é un expediente máis ben administrativo que cumple con todas as condicionantes que ten que traer. Xa temos algúns similares cando alguén o solicita, polo tanto, a posición do Partido Popular vai ser a favor. Señor Pereira. Nada. Volve outra vez a palabra a vostede, en vista de que... Bien. Entonces, non hai máis palabras con respecto a este punto. Votos a favor? Por unanimidade. Xa para o punto 7, ditame sobre dación de conta do decreto da Alcaldía número 594/2024 do 11 de setembro de 2024 en relación á aprobación das liñas fundamentais do orzamento para o exercicio 2025 que foi dictaminado favorablemente tamén pola Comisión Informativa de Asuntos do Pleno na que fixen referencia antes. O punto 8 é a dación de conta das resolucións da Alcaldía. Douse conta dos decretos numerados do 526/2024 de data 2 de agosto de 2024, o número 617/2024 de data 24 de setembro de 2024, ambos os dous incluídos. Mocións, rogos e preguntas. Bueno, hai unha moción, pronunciarse sobre a urgencia, non? Vamos a ver, traemos a este pleno a moción que está presentando o BNG en todos os concellos e que asumimos adiante Melide o PSOE conxuntamente sobre a proposta de subida do canon de Sogama que creemos que ten unha repercusión bastante grave para as arcas municipais. Bueno, algún comentario?
Nada, nos sobre a urxencia vamos a manternos, como sempre, votar a favor que se debata. Bien, entonces, votos a favor de urxencia, por unanimidade. Vamos a ver, a Xunta de Galicia, anunciou o incremento do carné Sogama para o 2025, logo de que tamén este ano xa se eliminara as bonificacións que tiñamos os concellos na tasa de secano, non? No outono de 2022, a Xunta incluiu no borrador de orzamentos para o 2023 a supresión da bonificación do 10% do cano para aqueles concellos que implementasen a recollida separada dos biorresiduos e repercutisen a bonificación nos recibos que paga a veciñanza. A medianos do ano 24, a Xunta elimina a bonificación, como dixen, e incrementan o cano nun 30%, que pasa dos 68 euros a 88 euros por tonelada, e para o 2025 esa tasa subirá a 108 euros tonelada. Os que presentamos esta moción consideramos que este incremento é unilateral, desproporcionado e abusivo do canon aos concellos e como consecuencia do fracaso estrepitoso do sistema de Sogama, baseado en solucións finalistas como a incinerización e o depósito en vertidoiro penalizados pola normativa europea de residuos. Non a vou ler toda porque senón alóngome, vale? En lugar de abrir un debate sobre a cuestión dos residuos e introducir cambios no sistema de xestión para adaptalo ás exigencias das normas directivas que hai no marco sobre os residuos, a Xunta sigue optando por facerlle pagar aos concellos o erróneo sistema que ten centralizado, obsoleto e moi costoso e antiecolóxico. A Xunta opta por unha solución fácil, como é sempre, cando ten que pagar, pois repite esas cuestións as arcas municipais, non? Entón, este canon suporá, como dixen antes, que pasemos de pagar este concello co IVA incluído 61 euros a 108 euros, non? Por tanto, o que propoñemos é o seguinte acordo: rexeitamento aos tasazos de Sogama, o aprobado en xullo, o anunciado para 2025, que a Xunta de Galicia pretende aprobar, instar a un xiro da política de residuos, primando e incentivando a recollida selectiva, reutilizando a reutilización e a reciclaxe, fronte ao costoso e anticolóxico sistema de Sogama que está baseado na incinerización. Solicitar a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, a Consellería de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do cano para 2025 antes da aprobación do proxecto de orzamentos para o ano que ven e debater sobre o cambio de modelo na xestión de residuos, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria ou financiando modelos de xestión alternativos, nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos biorresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Moitas gracias. Ten a palabra por favor do Partido Popular. Moi ben. Podemos estar de acordo ou non en cal é o modelo mellor para xestionar os residuos. O caso é que por riba dos concellos, por riba da Xunta, incluso por riba do Goberno central, hai unha Unión Europea, hai unha directiva e unha lei estatal de residuos. E ese imposto que nos chega a nós, aos veciños e veciñas de Melide e a este pleno municipal, ven, de feito, desa arquitectura piramidal na que estamos insertos como un país e un estado de benestar. Polo tanto, Sogama, podemos ter un debate máis ou menos profundo sobre ese modelo, pero sí é certo que é o que temos. E, polo tanto, o tasazo ao que vos referides con respecto a Sogama ven do imposto estatal sobre o vertido e incinerización e sobre a orden ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda e o imposto estatal de produción de enerxía. Polo tanto, acabamos de ter un pleno totalmente económico, podemos decirlo así, e creo que neso estamos todos de acordo de que hai que tratar os residuos e facelo dunha maneira que costa cartos, e se incrementan os custos, nos poñen un imposto desde o punto de vista estatal e nos sacan recursos para xestionar esa empresa pública, de alguna maneira habrá que sufragarse.
Realmente, entendo que ningún modelo é perfecto, pero si é certo que nos TIAN ou a Mancomunidade de Concellos de Serra do Barbanza teñen custos moito máis elevados que o modelo de Sogama. É certo que creo que os concellos podemos facer máis, e cando digo concellos non digo só o goberno local, e non o digo con ánimo máis que outro que construtivo. Creo que como cidadáns temos que eliminar todo o que vai á bolsa negra de máis porque o pagamos todos. É dicir, cando o cartón vai ao contenedor verde e chove e pesa máis, esa tonelada de máis que pagamos, o pagamos en reciclaxe das arcas da economía melidense. Polo tanto, aí temos moito que mellorar, tanto como veciños e veciñas, como aumentando os puntos e a boa recollida selectiva. Non estamos de acordo con que sexa un tasazo de Sogama, reitero, isto ven de un sobrecusto que ten que asumir a empresa pública por esa normativa estatal e por esa lei e porque que ten recursos que recibía antes esta empresa. E, de todas formas, si é certo que vai a seguir asumindo unha parte importante que é o 60% dese custo para os concellos neste ano 2024 e remodelar o modelo cara ao 2025. Entón, seguimos estando por debaixo do custo real de servicio, que é 120 euros por tonelada, cando nos vamos a ter que asumir 108 euros por tonelada para 2025. E iso está nos consellos de administración de Sogama. Polo tanto, si é certo que, como digo, cada vez imos camiñar hacia unha política máis verde. Cada vez temos que facer máis corresponsabilidade social e cada vez temos que implantar máis modelos de reciclaxe. De feito, bueno, aquí creo que podemos facer un mea culpa a todos os que ocupamos responsabilidades de que temos que seguir aumentando o tecido de recollida de lixo no rural porque aumentaremos así mellor as cifras e pagaremos menos impostas. Si é certo que a Xunta non o fai unilateralmente, a Xunta lle fai recursos e lle fai alegacións a esa lei de residuos que implica ese suba de Sogama. Non é unha cuestión unilateral, neste caso, da Xunta de Galicia. Polo tanto, esperando a ver que sucede con ese texto normativo, esperando a ver que sucede cas alegacións, esa penalización que tiña que vir directamente para os concellos vai a ser sufragada tanto por Xunta como por concellos. Polo tanto, unha mea culpa que creo que temos que entonar todos e mellorar na reciclaxe para que a custo da factura de Sogama sexa menor, é dicir, poñer dende o goberno local máis puntos de reciclaxe, mellorar na recollida selectiva, que creo que os datos non eran malos no contenedor verde, pero sí que había, polo menos o que podo lembrar, corrixídeme se me equivoco, no contenedor amarelo, pois bastante que mellorar. Ainda non está implantado porque hai unha moratoria, ainda que era obrigatorio neste 2023 e 2024 o contenedor marrón non está implantado en todos os puntos de Melide. Polo tanto, o modelo Sogama estamos de acordo en que non é ideal, pero é o que temos e creo que é máis eficaz que outros modelos que sí están postos en marcha, como dixen antes, e que son máis caros, que neste caso é do que estamos falando. É certo que a empresa pública investiu nos últimos tempos en plantas de reciclaxe de proximidade, 100 millóns de euros, que non é nada baladí, e é lamentable que o Goberno central non escoite o tecido municipalista e o tecido autonómico neste tipo de cuestións porque nos repercute nos cidadáns. Polo tanto, non podemos apoiar a exposición de motivos que neste caso propoñedes nese sentido. Palabra a portavoz do PSD, digamos. El IBI es una tasa que van a pagar los ciudadanos y no podéis estar a favor. Sin embargo, esto como es una tasa, no es un impuesto, pues sí, da igual lo que nos cobren, teniendo en cuenta que es una tasa que se nos va a cobrar por una mala gestión de Sogama. Sogama que incinera el 60% de lo que entra, el 21% va a un vertedero y solamente se recicla el 18%. Y solo se recicla un 18% no porque los ciudadanos no lo hagamos bien, sino porque una vez que llegan allí los camiones, dicho por un conductor de un camión,
Las cosas van para donde tienen que ir, no para donde tienen que ir para los de Sogama. Es decir, los impuestos sí, las tasas no. Cuando es una tasa que sí, está puesta por Europa, no sé por qué nombraste ahora última hora al Gobierno de España, cuando es una tasa europea que se nos pone, porque Sogama no cumple los requisitos mínimos que se les exigen, que es reciclar muchísimo más, no quemar y no tener vertederos. Entonces, no acabo de entenderlo. Bueno, eu vexo que tedes unha fe cega na líder do PP de Melide. O único que se me ocurre é un chiste que contaba un veciño meu de traballo. E cando lle deron a Barreiro en Medio Ambiente, dixo todo serio, só lle deron medio ambiente, se lle chegan a dar todo, xa os carallaba. Eu creo que todas estas funcións que son moi delicadas, de cuestións medioambientais vinculadas coa economía, certas cuestións colaterais que se lle fai demasiado grande ao Partido Popular, dito sexa de paso, dunha maneira ou doutra, persígonos Augas de Galicia, sexa por multas, con canos, agora Sogama, é o pan de cada día. O chiste ese era malísimo, pero, bueno, ocurriuseme comentalo. Eu non son home de chistes. Agora vou falar eu, para que despois fales ti e continues. Estou francamente impresionado. O que decía Mónica en este caso. Impostos non, tasas, e en calquer caso a Xunta non ten ninguna culpa, terá o Goberno de España. É dicir, la culpa de quen es? Pedro Sánchez. Es un karma continuado, seguido. A cuestión é non reconocer nunca ningún error de ningún tipo, e buscar culpable. Cando se busca o culpable, a cousa levase mellor. É dicir, fixen tal cousa, pero non foi culpa miña, foi de fulano. Magnífico. É dicir, impuestos non, tasas sí. Impresionante. Señor portavoz de AML. Non vou repetir o de IBI, sube IBI non e tasas así, non? Este canon supón un 60% máis que temos que pagar, que teñen que pagar todos os melidenses a partir do ano que ven. E incluso coa certa bonificación que van a facer, non? É dicir, por unha responsabilidade que non son dos melidenses. O PP fala de que a causa principal desta suba é o imposto eléctrico do 7%, pero non explicades que este imposto é pola xeración eléctrica que fai Sogama a través da incinerización, que está penalizada pola Unión Europea, que nestes 10 últimos anos a Xunta se dejou ir e non hizo ninguna modificación, nin adaptou Sogama. E quen paga estes platos rotos? Os melidenses, 142.608 euros máis. Ou, quen está detrás desto? Que empresa é socia de Sogama e que se leva os ingresos desta xeración eléctrica? Pois é Naturgy, socio de Sogama, que ten beneficios pola xeración eléctrica que fai Sogama, non? Pero tamén é que a Xunta de Galicia incumple cos compromisos de reciclar, se o dixo Mónica antes, non chegan nin ao 20%, cando a nós se nos obriga todos os anos a estar en torno ao 40% dos concellos para poder recibir 1.000, 2.000 ou 3.000 euros de subvención, non? O tema é que a Unión Europea está penalizando a falta de modificación da política medioambiental da Xunta. E, polo tanto, quen paga? Bueno, non recibimos, llueve mucho. Bueno, pois, como chove moito, pagamos os concellos o que chove. Invertir en saneamento, 0. 1 millón de euros para un concello, 50 millóns para outro. É dicir, pagamos o canon da auga, pagamos, como dixen no punto anterior, 545.000 euros en servicios sociais de competencia autonómica, non municipal. Pagamos polas multas que nos meten por que malos somos gestionando o medio ambiente, non? 120.000 euros que metemos en arreglos de saneamento, que, por certo,
todo a pagar a Xunta, pum. E 50.000 euros que temos que pagar polo transporte do contenedor marrón, que ainda por encima que a normativa da Xunta pon que temos que leválo a Curtis, pero claro, a planta ainda está sin facer, entón temos que leválo a outro sitio e que nos costa máis. Bueno, podía decir así máis, entón eu creo que si o problema non é dos meridenses ou dos arzoáns ou dos de Santixo, senón que este é un problema que se xerou ela mesma Xunta por non levar a cabo a adaptación ás normativas europeas. Por lo tanto, que non ten que pagar é a propia Xunta, non meterlle este tasazo aos meridenses que supón máis de 140.000 euros ao ano. E nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Bueno, eu non sei se en algún momento dixen que impostos sí tasan, non? É dicir, esta maneira reiterativa que teñen, sobre todo o alcalde, de poñer palabras na miña boca, eu sinceramente, convídolles a que reflexionen. Tasas, impostos, prezos especiales, vai ao mesmo capítulo de contabilidade e de orzamento. O sea, é o mesmo. Non estamos discutindo, nin estamos aquí nunha clase de economía. Por outra banda, tamén convido a que vostedes que están no goberno soliciten reunión, xuntanza coa responsable de medio ambiente en vez de continuamente insinuar, que creo que algún xuzgado xa lle lo dixo, que a lei da auga é para toda Galicia, a lei do ciclo da auga e o de Sogama afecta a 295 concellos. Se hai infraccións administrativas neste concello por mala xestión e pouco investimento, volvemos a outra vez en saneamento, decidides investir en outras cousas, pois resulta que as infraccións, pois efectivamente, as poñen técnicos, non políticos, as poñen técnicos. Eu que sepa, cando me multan por ir a máis de 50 nun 50, non ven o director da Garda Civil, senón que ven o axente da Garda Civil, e así con todo. Por lo tanto, esas alusións creo que están fora de lugar, sobre todo vindo de alguén que sempre convida a moderación, ao debate. Un pleno é unha cuestión seria. Por lo tanto, deixémonos de xogos, deixémonos das ilusións e falemos das cuestións que vimos a debater aquí, independentemente de que nos teñamos máis ou menos aprezo personal, que en todo caso, fora de algúns casos puntuales, por esta servidora non hai cuestións persoais de renome. En todo caso, Sogama é un modelo no que estamos, dende hai moito tempo. Decía o alcalde antes que se remontaba a 2004. Pois, efectivamente, Melide tamén estará en Sogama desde que houve este modelo. Mónica, eu sinceramente convídote que se hai un condutor dun camión que che dixo eso, tomes as cartas no asunto, porque me parece gravísimo que o veñas a decir nun pleno e que non fagas nada desa posición na que estás, porque sinceramente a min eso sí que me parece grave, porque implica que todo o esforzo de reciclaxe que facemos día a día, entre a que me incluyo, por suposto, e que creo que debemos facer máis, parece que se desincentiva con esas lendas urbanas. Eu, dende logo, non tiven a ocasión de visitar Sogama, pero sí que sigo as noticias e entendo que é un modelo igual ou, polo menos, competitivo con outros países que están na mesma franxa verde que os países nórdicos. En concreto, estou falando de Dinamarca, que sei que xente de Sogama se foi a formar ali e non ten nada que envexar a nosa planta, pero como a veces facemos política de chauvinismo, o noso sempre é malo. 42 euros que vai a subir o canon de Sogama, a Xunta de Galicia vai a financiar 24. Por lo tanto, financiará o 60%. Creo que iso é apoiar os concellos. E, efectivamente, hai unha lei do Goberno Central que é quen transpón as directivas europeas. Hasta onde eu sei, o que non transpón a directiva europea é a Xunta de Galicia.
Polo tanto, se hai unha lei e unha directiva europea que foi transposta de 27 países en 18 e que o imposto a incineración tuvo moita urxencia por parte do Goberno Central en facelo, bueno, pois ao mellor tamén tería, igual que nós clamamos que sempre se teña en conta o municipalismo, igual o Goberno Central ten que ter en conta tamén que estamos nun país autonómico e que hai 17 comunidades e 2 cidades autónomas que teñen que decir algo á cuestión do reciclaje e medioambientalmente falando. Polo tanto, eu non digo, nin o meu grupo, que non quero personalizar, si nin non. Eu o que digo é que, frente a unha cuestión deste tipo, temos que buscar os recursos. E, por suposto, a reciclaxe é unha competencia municipal que estea derivada na Xunta de Galicia e que se cofinancie, efectivamente, e canto máis se cofinancie, mellor. Pero non hai que olvidar que aquí hai unha lei do Goberno Central que implica esa directiva europea e que implica que teñamos que estar ante este aumento de prezos na xestión dos residuos. Que tamén digo, falaba o portavoz da Adiante Melide do contenedor marrón. O contenedor marrón non implanta o Concello de Melide solo, recibe unha subvención para levar ese compost ás plantas de reciclaxe. Polo tanto, sexamos tamén honrados, sexamos rigorosos e digamos todo, que non sale todo dos fondos municipais. É dicir, hai subvencións para iso e aí tamén houve unha especie de moratoria como risco de que a Xunta sea sancionada porque os concellos teñan que ter todo eso en funcionamento e non se está, porque non se dá, sinceramente, non se dá, e iso somos conscientes. Polo tanto, eu convido a que non se poñan na palabra do Partido Popular continuamente isto si, isto non, porque é moi fácil cando acabas no último turno para que non se rebata e non haxa un debate real, que é o que ven pasando neste pleno reiterativamente, e a nosa posición é a que a empresa de Sogama non estaba en quebra para nada antes deste tipo de cuestións e agora ten un desequilibrio nas súas contas. Por lo tanto, volvo a recapitular, a lei do ciclo da auga non é unha cuestión que se aplique nada máis a Melide. O canon afecta aos outros concellos de Galicia. O imposto estatal sobre vertidos e sobre incineración afecta aos concellos de Galicia. E a Xunta non persigue a Melide. Desterremos esa imaxe de que a Xunta persigue a Melide e convido a que peten máis nas portas da Xunta para que Melide se vexa máis beneficiado. Que é iso que teñen que facer vostedes. Ten a palabra a portavoz do PSDG. Bueno, acabas de decir que el pleno es una cuestión seria, pero eso quiero que me expliques. Si una tasa y un impuesto es lo mismo, ¿por qué votas en contra del impuesto del IBI y no vas a votar a favor de esta moción? Eso, porque la seriedad, si dices que es una cuestión seria y dices que es lo mismo, que todo entra por el mismo sitio, explícame por qué una cosa sí y una no. Yo sé cuál es, una sí y una no. Una es porque la Xunta de Galicia no vas a poner a votar algo que esté en contra de la Xunta de Galicia porque sois así y os importa el pueblo tres narices. No tengo más que decir al respecto. Espera, sobre otra cosa sí, lo del conductor. Evidentemente, a mí esto me lo comenta un conductor que trabaja para Sogama. Yo nunca entré en la planta de Sogama. ¿Qué voy a denunciar? ¿Al conductor por hacer lo que le manda la empresa? Yo, si no entro en Sogama, como comprenderás, no puedo denunciar a Sogama por no reciclar lo que nos hace reciclar a nosotros. Eso por otra parte. Dinamarca, me dices que es el país, vamos, lo máximo del reciclaje. Vale, bueno, pues te digo que Dinamarca está a nivel de Galicia más o menos, recicla un 22%, cuando Galicia recicla el 18%. Si quieres saber cuáles son los países líderes en reciclaje, te los digo. Primero, Alemania, segundo, Eslovenia, tercero, Austria, cuarto, Bélgica y quinto, Suecia. No tengo nada más que decir. Ten a palabra, señor Pereira. Ten a palabra... Bueno, eu teño que decir que me alegro escoitarlle a portavoz do Partido Popular que non ten cuestións persoais, pero a tono de broma, eso escoitei en algunha película e sorprendeu-me. En calquera caso, eu creo que os pagos deberían ser asimétricos en función das posibilidades que teñen os concellos. Ao mellor, un concello como Melide ou un concello como Madrid, bueno, isto non sacando da comunidade autónoma, probablemente os pagos terían que ser distintos.
en función da potencialidade dos residuos de zonas industriais, etc. Eu, ao mellor, creo que debería haber unha cuestión que fose menos impositiva cos que temos un tipo de material e bastante máis impositiva cos que teñen outro tipo de material. Polo tanto, remata o turno, señor... Non, eu que sigo dicindo a proposta porque supón o que supón pasar cas municipais. Vamos alá. Votos a favor da moción? Votos en contra da moción? Non hai abstencións. Rogos. Rogos e preguntas. Non hai rogos, non hai preguntas. Dase por concluído este pleno.